Pois nada, antes, gracias a Fran e a todo o equipo por haberme invitado a estar aquí con vos. A verdade é que cando falamos de cannabis, como pasa casi todo en isto das drogodependencias ou das conductas adictivas, nos encontramos con que hai personas que sabedes un montón, de feito a vosa vida, prácticamente a vosa profesión, e logo nos encontramos con outras personas que non teñen tanto coñecemento ou veñen de outros ámbitos e realmente a veces resulta complicado polo menos para os que intentamos transmitir información, agradar a todo o mundo. Eu vou intentar facer unha cousa a medias e intentar que vayades con unha idea do que despois de investigar aí, sobre todo codo a codo con Antonio, pois o que nos estamos encontrando relacionado co cannabis, e el vos aportará a parte máis estadística que creo que é moi enriquecedora, sobre todo do Concello de Vigo. Bueno, a verdade que Fran foi moi astuto, porque eu négome desde hai uns anos, desde concretamente uns meses, a utilizar a palabra cannabis terapéutico e cannabis recreativo. E me nego porque a veces isto me sinto mal, porque eu fun das persoas que contribuo tamén a escribir e a plasmar incluso en artículos científicos este concepto cannabis terapéutico ou cannabis medicinal e cannabis recreativo. Logo os vou explicar por qué, vale? Realmente, xa vos anticipo, é un invento que se saca literalmente de la chistera, como que fai casi sempre a industria do cannabis. Empezamos a diferenciar claramente, non? É dicir, a industria intenta crear como unha especie de cabalo de Troya, facéndonos ver que o consumo de cannabis podía ter fins terapéuticos, logo falaremos desto, e a partir de aí entramos en este concepto, cannabis terapéutico, que si, logo, como vivimos nunha sociedade onde realmente profundizamos pouco nos contidos, se alguén se para algunha vez a analizar o que significa cannabis terapéutico, pois entonces era sinónimo de fumar porros terapéuticos, non? E fumar porros terapéuticos, pois evidentemente parece como que realmente vai a curar ou polo menos paliar algún dos síntomas. Xa vos anticipo de que non é así, vale? Realmente o que hai son cannabinoides que usados terapéuticamente, é certo que chegan a paliar algúns síntomas de algunhas patologías, pero nunca é fumado, vale? Nunca. Non está por toda a evidencia científica que temos, todos os estudios que hai, se algo descartan é justamente que sea por vía fumada, vale? Igual pasa co cannabis recreativo. Eu pregunto, se alguén lee a palabra cannabis recreativo, é igual que se decimos alcohol recreativo. Hai un consumo de alcohol recreativo? Non. Hai un consumo de baixo riesgo, un consumo de riesgo moderado e un consumo de riesgo alto, pero non existe un consumo recreativo de alcohol, a pesar de que se faga nos botellóns, ou a pesar de que se faga o sábado. Existe un consumo recreativo de tabaco? Non existe un consumo recreativo de tabaco, ainda que fumes o sábado á noite. Ese cigarrillo sabemos que vai ter unhas consecuencias e vai ter un efecto. Pois o mesmo sucede co cannabis. O cannabis parece como que si fumo un porro recreativo e fumo sábado á noite é menos perxudicial que se fumo o lunes pola noite ou o lunes pola mañá. Non, é a mesma cantidad de THC, é o mesmo organismo e vai actuar dunha maneira moi concreta, como iremos vendo ao largo da exposición. Por lo tanto, existe un uso, un consumo de cannabis en ambientes recreativos ou en ambientes de ocio, eso sí, pero non existe un consumo recreativo de cannabis, sobre todo se lle queremos quitar esa connotación negativa ou peligrosa que ten o consumo, como iremos vendo despois. Bueno, vamos a ver un poquinho. Bueno, simplemente situarnos, vale, España seguimos sendo, levamos xa bastantes anos, a cabeza de Europa no consumo de cannabis, como pasa con casi todas as drogas, sobre todo principalmente en xóvenes, pero que sepamos que temos estadísticamente o honor de estar de figurar entre os países da Unión Europea que máis consumimos. Galicia, concretamente, se eu falar de Antonio, Galicia estamos un poquinho por debaixo, bastante por debaixo da media nacional, pero que sepamos que realmente en España se consume, hai moita demanda, vale? É verdade que hai moita oferta, vale? Estamos vendo permanentemente como están introducindo lanchas e lanchas con toneladas de hachís de Marruecos, polo tanto, é verdade que unha parte dese hachís que se introduce non é para consumir en España, pero é certo que unha parte importante se queda aquí. E por outro lado, nos estamos vendo todos os días como hai incautacións e incautacións de invernaderos ou de naves industriales, donde realmente vemos como están incautando permanentemente plantas. Quere decir que todo se consuma aquí? Pois non, a maior parte dele é para exportar tamén, como podes comprobar, as mafias balcánicas, pero unha parte moi importante se queda aquí. Por lo tanto, temos oferta,
hai moita oferta, por eso incluso o precio, como vedes aquí, este é o precio da media da Unión Europea, o hachís está entre 11 e 19 euros, perdón, está entre 8 e 11 euros, e o gramo de hachís aquí está aproximadamente sobre 5 euros, incluso temos máis baixo que a media da Unión Europea. E o mesmo nos pasaría na erva, na marihuana, ¿no? Es decir, estamos entre 8 e 10 euros e aquí aproximadamente o gramo suele estar aproximadamente nos 5 euros tamén. Por lo tanto, vemos que hai moita oferta, e ao haber moita oferta o precio baixa, pero tamén hai moita demanda. Es decir, o problema é que temos unha sociedade, temos unha xuventude onde pois, a xente demanda drogas. Por lo tanto, logo, estará Patricia, me encanta vela aquí, sinceramente, porque creo que nos vai a dar unha visión un poquinho de que algo temos que cambiar. Algo temos que cambiar porque este sistema que estamos utilizando, este paradigma no que movemos en temas de prevención, pues non está dando os efectos que debe dar e sobre todo vemos na cantidad de personas de xóvenes que buscan e demandan consumir drogas, non? E xóvenes e non tan xóvenes. Bueno, importante, estos son incautacións, vale, que se fan na Unión Europea, como vos decía, e aquí quizá máis importante que nos fijemos, creo que non vedes ben porque casi non vexo, pero é importante que vos fixedes que o porcentaxe do THC, vale, decir, isto vamos a ver despois a importancia que ten isto, un dos grandes problemas que estamos tendo é que nos últimos anos, desde o ano 96, a cantidad de tetraidrocannabinol, que é o que ten o principio psicoactivo que ten a planta, cada ano vai en aumento, é dicir, e ademais vai de forma exponencial, logo vamos a ver en algunhas gráficas. Concretamente, hoxe en día nos podemos encontrar con plantas, vale, que producen aproximadamente entre un 20 e un 25% de tetraidrocannabinol, frente ao ano 96, vale, que todo sempre hai un punto de inflexión, mentre no ano 96 esa planta rondaba aproximadamente entre un 4 e un 5% de tetraidrocannabinol. Que quere decir isto? Que fumarse un porro hoxe en día, vale, equivaldría a fumarse entre 4 e 5 porros dos anos 90. En un cerebro en pleno período de desarrollo, como lo iremos vendo, non, de verdade lo digo, hai moitos neurólogos que din que non hai cerebro adolescente que soporte isto, porque non é que se fumen uno, é que se fuman muchos porros, vale? Entonces, cuidado con isto, porque lo iremos vendo as posibles repercusións que xa estamos vendo, e se estades vendo sobre todo os clínicos. En canto ao consumo, non vou entrar aquí, pero fijadevos que estamos falando dunha droga, entre comillas, ilegal, donde o 24% das chicas e o 28% dos chicos nos din que consumeu cannabis menores de 18 anos, entre 14 e 18 anos nos din que consumiron cannabis, vale? Por lo tanto, fijémonos que isto non é algo anecdótico, sino que estamos falando de que un de cada 4, un de cada 5, pues resulta que está consumindo cannabis, e son menores de edad. Por lo tanto, vemos que hai unha demanda, é dicir, os xóvenes si poden, e na maior parte das veces, si poden ou teñen acceso ao consumo, e sobre todo, como os decía, hai moita oferta, non? Porque para que chegue esta cantidade de cannabis, quere decir que hai as dúas cousas. Logo Antonio xa vos lo explicará. Bueno, un poquinho que vos decía tamén, Galicia estamos un poquinho por debaixo da media, como vos decía antes, da media nacional, e concretamente donde maior se consume, con el máximo índice de prevalencia e incidencia maior, é País Vasco, Navarra, Cataluña, Valencia e Baleares. Son quizás as 5 comunidades autónomas donde maior consumo. E nos estamos un poquinho, vos vedes aquí, por debaixo da media nacional. Se algo nos ten que preocupar, ou por lo menos a mí me preocupa, e a casi todos os que traballamos en isto, é a idade de inicio ao consumo de drogas. É dicir, a idade de inicio eu vos garantizo que si conseguísemos respetar a lei, si conseguísemos respetar que ningún adolescente consumira tabaco ou alcohol hasta os 18 anos, evidentemente cannabis, vos podo asegurar que prácticamente non estaríamos aquí. O gran problema que temos, e logo iremos vendo, é justamente a idade de inicio. O que non nos podemos permitir é ter un adolescente a las 4 da mañana, borracho, bajo os efectos do alcohol e ainda por encima fumando puros. Eso quizás é, para mí, desde o meu punto de vista, creo que é un fracaso, entre comillas, social, que non nos cuestionamos, que todo o mundo justifica con mil historias, pero que realmente algo estamos facendo mal, repito, cando somos cómplices de todo isto. Centos de adolescentes, miles de adolescentes, como vedes aí, pois con 14 anos consumindo tabaco, alcohol principalmente, e logo, por suposto, son policonsumidores, os que consumen cannabis novamente son os fumadores de tabaco e consumidores de alcohol. É un cerebro, como veremos, en pleno período de desarrollo. Estos son datos do consumo de tabaco, de cantas personas, en España temos 1,5 millón de xóvenes entre 14 e 18 anos,
canto se inicia no consumo de tabaco no ano 2016? Pois iniciaron no consumo de tabaco 184.600. Se iniciaron por primeira vez e dese 1,5 millón consumiron tabaco 184.000. Se lle preguntamos cantos fumaron no último ano dese 1,5 millón, pois fijaros que máis dunha terceira parte, 574.900, non reconocen que fuman tabaco, a pesar de, como vos decía, que é unha droga que en principio está prohibidamente distribución e consumo a menores de 18 anos. Se nos vamos ao cannabis, é importante que vos fijades en estas dúas cifras. No 2014 e 2016 tabaco, fijadevos, pero se nos vamos aquí vemos que hai 146.300 no ano 2014 que nos din que fuman cannabis, fijadevos, e aquí eran 137.200. Non sei se vos sorprende, non? Pero veíamos os xóvenes no ano 2014 que decían que fumaban máis cannabis que fumaban tabaco. Vedes? Eso é mentira, porque a maior parte da xente que fuma cannabis, como fai? Mezclado con tabaco, vale? Pero o imaginario que ten moitos xóvenes, como fumar cannabis é menos perxudicial que fumar tabaco, pois eles pensan que realmente estaban facendo o caso. Pero psicológicamente, fijados, non é o mesmo para eles decir que estaban fumando cannabis, ou derivados do cannabis, que fumar tabaco. Tabaco é malo, malísimo, non? Pero parece que fumar cannabis parece como que é menos peligroso. Bueno, logo veremos un poquinho tamén porque o mezclan e cales son motivos. Bueno, o que sí que vemos que no ano 2016 a cosa cambiou un poquinho, xa tabaco nos di que fuman un poquinho máis, sobre todo polo tema dos vapeadores. Como sabedes, non vamos a entrar aquí hoxe, pero o tema do Blu, do Juul, de todo o tema dos vapeadores está causando furor entre os adolescentes. Hai unha estrategia moi clara das influencers que están todo el día bombardeando e aparecen con el Liquos, con el Juul e con toda esta historia, e iso causa un efecto sobre todo nos máis novos, non? Bueno, vou dicir nombres, logo veremos algúns aí. Bueno, o que sí vemos é que a población española e evidentemente a de Vigo e a de Galicia, hai máis persoas que van probando cannabis ao longo da súa vida e, como vos fijades, o que estamos comprobando é que a idade de inicio se mantén ou está a niveles prácticamente, como veiedes, moi baixos. Isto son datos puntuales, pero aquí vemos a tendencia como realmente vemos que hai unha estabilidade, unha baixada na idade de inicio e, sobre todo, como vai aumentando o feito de que as persoas van consumindo cannabis ao longo da súa vida. Ben, logo Antonio vos vai a falar desta escala, seguro, vale, eu vos vou a presentar aí. Bueno, vos decía que non existe o consumo, igual que non existe o consumo moderado de alcohol, vale, por moito que a industria non lo intente meter unha e outra vez, non existe o consumo recreativo de alcohol, vale, por moito que ti o consumas o fin de semana, e, polo tanto, non existe, como vos decía, o consumo recreativo de cannabis. O que sí reconoce a Organización Mundial de Saúde, e o que si reconocemos a maior parte dos profesionales, é que existe un consumo de baixo riesgo, un consumo de riesgo moderado e un consumo de alto riesgo. Esta escala, que logo seguro Antonio vos vai a falar dela, é a CAST, vale? Que o que mide é justamente eso. Non é o mesmo que eu consuma un porro o fin de semana que consuma 5 porros o fin de semana. Non é o mesmo que eu consuma solo, que fume solo pola mañán, que fume en compañía. Digamos que hai unha serie de variables que nos van indicando se é maior ou menor dependencia, igual que o Fagerstone en tabaco ou igual que o Audit en alcohol. Bueno, aquí concretamente non vamos a ler, pero a través desta escala sí que nos sale que un pode ser riesgo baixo en consumo, riesgo de abuso en cannabis, 2 a 3 puntos, e alto riesgo de 4 máis puntos. Vale, por lo tanto, eu vos diría que como profesionales pues empecemos a utilizar correctamente estos términos, porque se hai un consumo de baixo riesgo, pero hai un riesgo, eso é importante que temos que trasladar á población. Se hai un consumo moderado, pues evidentemente o riesgo é moderado, pero evidentemente se pasamos de unha cantidade, pues o riesgo é alto, non? Que é un pouco o que pasa co tabaco e o que pasa co alcohol. A partir de 4 puntos, aquí sería 1, 0, 2, 3, 4, cando alguén dá 4 puntos ou máis, se considera que é un fumador de alto riesgo, vale? Simplemente algúns datos. Por qué? Porque é importante tamén que entendamos que os xóvenes que fan un consumo de alto riesgo, vale, estadísticamente, e logo Antonio seguro que lo vai a mostrar, veremos que teñen un patrón de comportamiento. É dicir, é moi común que aqueles que fuman e xa están fumando unha determinada cantidade con as determinadas características, ademais, teñen un patrón de comportamento. Que patrón de comportamento nos mostra o Plan Nacional, o estudios? Pois, fijadevos, deses 300 e pico mil xóvenes, 61.000, recordade que son menores de edad, reconocen que é un consumo de alto riesgo, teñen máis puntuación, unha puntuación superior a 4, vale? Por lo tanto, de 300, casi 400.000, 60.000 xa teñen un consumo de alto riesgo e son menores de edad, non nos olvidemos. A maior parte
pero fijados, tampouco moito, 65% son homes, son menores, a maior parte, repiten curso o 58,6%, logo veremos, frente ao 27% dos total dos estudiantes, suspenden o 19,7% frente a un 6,8%, regresan despois das 4 da tarde, logo Patricia nos explicará a importancia desta cuestión, o 52% volve despois das 4 da mañán, frente a un 22,2% da muestra, a permisividade é dun 20% dos pais, es que non les importa que os seus hijos fumen porros, de feito tamén fumei algún, ese tipo de expresións que nos suelen decir, e fijaros porque é moi importante a relación cos pais, que logo Patricia insistirá en isto, pois vemos como o 13% considera mala ou moi mala, frente a un 5,4% do total dos adolescentes. Vale? Si nos vamos ao consumo de outras drogas, a xente que puntúa que ten ese consumo de riesgo no CAST, fijadevos porque nos din que van ao botellón o 92%, que consumen en forma de atracón o 76%, pois vos decía que suelen ser policonsumidores, se emborrachan nos últimos 30 días o 69 frente a un 21, dos que non dan máis de 4 no CAS, consume máis de 3 drogas o 51% e máis de 4 drogas o 46%. Vale, por lo tanto, si seguimos con isto, e quero rematar aquí, fijaos, aquí está o total dos alumnos, aquí temos os que nos din que consumiron cannabis no último ano, no último mes, nos últimos 30 días, e aqueles que dan positivo no CAST. Vamos a coller dos patrones de comportamento. Por exemplo, peleas ou agresión física, vale? Tema de bullying, ciberbullying e agresións físicas. Bueno, o total dos alumnos, fijaos, un 14% dos alumnos nos din que hai violencia física e se sentiron ou se pegaron no último ano, perdón. Pois os que nos din que consumiron cannabis no último ano é un 27%. Os que nos din que consumiron nos últimos días, nos últimos 30 días nos sale un 31%, pero fijaos, o que dá positivo no caso é un 54%. Si nos vamos, por exemplo, a relacións sexuales sin preservativo, fijamos, recordade, menores de idade, a media, o sea, nos sale que un 13,4% dos adolescentes, por algo que lo estamos facendo mal, nos din que teñen relacións sexuales sin usar preservativo. Nos vamos al 31 si consumieron cannabis no último ano, 34 no último mes, pero es que nos vamos al 51 si nos dan positivo no CAST, ¿no? Por lo tanto, vemos que, como os decía, hay un patrón de comportamiento ligado ao consumo que, bueno, que logo veremos un poquinho tamén por os propios efectos que causa, pois é moi probable que tardíes a realizar determinadas conductas. Bueno, como factores de riesgo que promoven o consumo, non vamos a entrar aquí porque sería para ter outra ponencia, pero como ben sabemos, a presión de grupo sigue sendo algo moi importante no consumo de drogas dos adolescentes, e da población xeral, pero sobre todo dos jóvenes. A elevada disponibilidade da droga, recordade que é moi fácil conseguir cannabis, demasiado fácil, ¿no? Es decir, luego Antonio seguro vos mostrar ese dato, pero si le preguntamos si é posible conseguir cannabis nas próximas 24 horas, veredes que prácticamente o 70% dos xóvenes nos din que sí, que é posible conseguir cannabis si tuveran interés en 24 horas, o que quer decir que a disponibilidade é moi alta. E logo, eu me vou centrar un poquinho máis na disminución da percepción do riesgo, es decir, como é posible que a población, moitos xóvenes consideren que consumir cannabis é menos perxudicial que consumir tabaco? Como chegamos a isto? Es decir, aí algo estuvo calando como mínimo, tan malo, ¿no? Pero que tan malo como tabaco, pero considerar que consumir cannabis é mellor ou menos perxudicial que consumir tabaco, vamos a ver que hai toda unha estrategia pola industria moi ben lanzada, ¿no? Intereses comerciales de empresas centradas na comercialización de produtos asociados ao cannabis é demoledor. Non sei se alguén sigue un pouquinho isto de cerca, imagino que non, porque temos os nosos traballos, e vou intentar demostrar algunhas cifras e algúns datos, pero que sepades que debaixo do cannabis o que se encontra é unha industria, pero potentísima, tan potente que é a mesma industria prácticamente que o tabaco. Bueno, entonces, que vos vou contar do que non é capaz de acceder a industria do tabaco, pois imaginaos o que están facendo co consumo de cannabis, non? El señor Abelló, etcétera, logo falaremos un pouquinho deso. O mito de que é un produto natural, ¿no? De que se cultiva e que como se cultiva en tu casa, pues parece que ten que ser menos perxudicial, e o mito de utilización terapéutica que logo veremos. Bueno, esta disponibilidade, unha cosa importante que logo iremos vendo,
vamos a ver que para desarrollar unha adicción ou para desarrollar un brote psicótico ou para desarrollar determinadas que me afecte de determinada forma, non solamente o cannabis, sino todo ese tipo de drogas, pues evidentemente sabemos que hai moitas variables que influyen, ¿no? Desde temas genéticos, como veremos, por exemplo, o género, moi importantes, incluído no cannabis, se hai algún trastorno psiquiátrico ou non, pero tamén sabemos que hai moitas variables ambientales, ¿no? Desde de como percibe a comunicación e o ambiente na súa propia familia, se hai un uso ou non hai, se hai unha tolerancia ou non hai tolerancia por parte dos pais, a influencia dos pares, vale? Patricia vos explicar isto, a importancia que ten que vivan e que convivan un ambiente onde haya actividades deportivas, culturales, etc. Mellorar a relación cos pais é algo fundamental e determinante. A maior parte dos nosos adolescentes non teñen confianza cos seus pais, ou a comunicación a consideran que non é adecuada ou non é boa, e, polo tanto, buscan esa sensación de percepción e de buscar de satisfacer determinadas dudas personales que teñen no grupo de colegas. E o grupo de colegas que ten, que sabe da vida, o mismo que eles, o sea, nada, ¿no? E se non, pues tenemos internet, que ya con el porno y etcétera, pues ya tenemos, y sobre todo cas fake news, pues evidentemente nos encontramos con esto. E evidentemente, bueno, pues eso vemos que non todos os que consumen cannabis, vale, van a desarrollar unha adicción, unha dependencia, como sabemos que pasa co alcohol e pasa co tabaco, pero sí sabemos que un 10% das persoas que consumen cannabis acaban desarrollando dependencia e ollo, porque eso casi se duplica se inician o consumo na adolescencia. Concretamente, un 17% dos que se inician no consumo en cannabis na adolescencia acabará desarrollando unha dependencia e unha adicción, vale, lo iremos vendo. Bueno, 4 pinceladas sobre o cannabis, porque creo que é interesante, sobre todo os que non teñades moita idea desto, explicarvos que a cannabis é unha planta vale? Unha planta dioica. Que é unha planta dioica? Pois é unha planta que ten machos e femias. E isto no 96 era así, é dicir, te ibas a Marruecos, eu recordo ir no ano 2000 todavía, e veíamos que había, bueno, por la zona de Tetuán, a zona do Rif, e había plantacións moi pequeniñas e donde había a mitad da plantación prácticamente non lle servía para producir droga, porque os machos non producen justamente cogollo. A partir do ano 96, recordade, larga historia, pero recordade que aparece a guerra de Irak, aparece todo isto, la heroína baja, de feito, algúns heroinómanos nos decían que incluso era moi difícil conseguir heroína, ¿no? En Vigo, en Ourense sobre todo, entonces aparecen outro tipo de mercados. Un dos mercados que emerge é o consumo de cocaína, porque non había heroína, e evidentemente hai unha demanda de consumo de cannabis. ¿Quiénes estaban los máis preparados para conseguir isto? Evidentemente os holandeses. Os holandeses, recordade que fabrican tulipáns cuadrados e co arcoiris, pois para modificar a planta, pois non lle supón nada. E empezan a modificar a planta genéticamente, non? A partir de aí, xa, de feito, o sabedes perfectamente, podedes comprar a semilla por internet, ou vades a calquer grow shop e vedes que vos la venden, logo veremos aí a mofa, como se ríen de todos nós, pero veremos que poñen no acto para prohibida su germinación, etc. E o que consiguen é vender semillas femias. Que che garantiza? Pois que esas semillas, o que se chama autoflorecientes e feminizadas, quere decir que ti botas unha semilla e se ademais botas unha serie de fertilizantes que ganan un montón de cartos con isto que se paga esa industria, pois te garantizan que en 2-3 meses quitas unha planta xa desarrollada co seu cogollo e que a partir de aí pois xa vas a ter a sustancia, os derivados do cannabis, que pode ser marihuana, hachís ou aceite de hachís. Logo lo iremos vendo. Bueno, antes do 96, vale, simplemente por curiosidade, había como 3 subespecies moi claras: a sativa, a índica e a rudelaris. De feito, encontraredes en un montón de libros todavía escrito isto, ¿no? Pero, evidentemente, vos digo, isto xa está todo historia. A sativa é a que se dá principalmente polo norte de Marruecos, Argelia, Egipto, sur de España. E, se vos fijades, o importante é que nos fijemos na cantidade de tetrahidrocannabinol que contén a planta de por sí, vale? É dicir, se vos fijades, aquí vamos a manejar 3 conceptos, principalmente 2, pero un é o THC, tetrahidrocannabinol, que é o que ten propiedades psicoactivas, é o que actúa sobre o sistema nervioso central, que consigue chegar aquí debaixo. Por outro lado, temos o CBD, que é cannabidiol, vale? Vamos a ver como unha degradación do THC acaba convertíndose en CBD, e vamos a ver como isto se está utilizando, sobre todo, unido normalmente o THC como medicamento para paliar determinados síntomas en algunhas patologías. E logo está o CBN, cannabinol, que tamén é un derivado, vale? Que é un cannabinoide que produce a planta, pero que tamén se suele producir se vai degradando o THC, principalmente. Como vedes aquí, a cannabis sativa
ten un porcentaje maior de THC por ela mesma, é dicir, por unha cuestión de clima, de adaptación a estas zonas. Vemos que logo ten un componente moi alto de CBD, un pouquiño menos de CBN, e logo vedes outros cannabinoides, porque a planta ten hasta 600 cannabinoides distintos, 600, dos cales conocemos, se están investigando sobre 30-40. Vemos que a índica ten un porcentaje un poquinho menor de THC, un poquinho maior de cannabinol e un poquinho e casi ningún CBD. E, concretamente, a ruderari, esta se dá pola zona en Latinoamérica, principalmente, a levaron os portugueses para ali, se adaptou perfectamente, vedes que cambiou un poquinho a estrutura da folla nestes últimos 500 anos, e logo, de onde realmente creemos que ven a planta, que é da zona da India, realmente a planta se cree que é desa zona, e se dá principalmente a rudelaris na India e todo o sur da Rusia, Uzbekistán, Turkmenistán, toda esa zona, e fijaos que prácticamente non ten droga, hai un tempo de psicoactivo e o que ten moito CBD e un poquinho CBN e outros cannabinoides, fijaos, vale? Os digo isto como anécdota, porque xa non é así, vale? Ahora o que nos encontramos, o vamos a ver despois, son unhas cantidades enormes de THC que é o que buscan justamente os consumidores. Bien, unha cosa importante que vos decía antes é que a maior parte, concretamente en España, estos son datos de Galicia, a maior parte dos do 50% fumo algún e o 7% os fumadores de tabaqueira repuntan a supone 32. Bueno, a maior parte do que nos ven a mostrar esta gráfica é que a maior parte dos fumadores de cannabis o fuman mezclado con tabaco, vale? E isto, vamos a ver, lo poño aquí, concretamente en España estamos rondando 87%, é dicir, de cada 10, porque nos fagamos unha idea, casi 9 personas o fuman mezclado con tabaco. Por que o mezclan? É dicir, a pregunta é, porque isto non pasa en todos os países, e, bueno, vimos a gráfica, se fai moi tarde, pero en Estados Unidos, por exemplo, non chega ao 10%, vale? En Nova Zelanda igual, o sea, realmente é algo moi característico, sobre todo de Europa, e principalmente de España. Bueno, nos suelen decir, primeiro, por unha maior combustión, que, como ben sabedes, fumarse un verde, bueno, non sei se o sabedes, collemos o cogollo, trituramos co grindo, logo veremos, e aí temos a planta triturada. Fumarse eso, metes en papel de liar, con unha boquilla mora ou un tipo de boquilla, o que queiras, depende do como queiras fazer a boquilla, pois fumarse eso, que implica? Implica que como non leva benceno, non leva ningún tipo de gas, ninguna sustancia química, para fumar, que terías que estar facendo? Pois estar continuamente tirando, porque senón se apagaría, non? Entón, ao estar continuamente tirando, que vas a notar? Un subidón impresionante, porque estás continuamente tirando, entón hai unha concentración moi poquinho tempo de moito THC, e ademais, como hai unha combustión da propia erva, hai unha produción de monóxido de carbono, chega a hemoglobina, rouba oxígeno, e a sensación é que te mareas, non? É a famosa blanca, ou a sensación de que realmente estás moi colocado. Se eu lle meto tabaco, que vai a pasar? Pois leva benceno, non teño que estar tirando continuamente e digamos que vou un pouco controlando, entre comillas, os efectos, non? Por lo menos non noto que me afecte tanto. Un dos motivos polos cales nos din que mezclan o hachís ou a marihuana co tabaco. O mesmo pasa co sabor máis suave, non? Fumarse un verde, fumarse só a marihuana, pois ten un sabor moito máis forte, sobre todo polos terpenos, como ben sabedes, o olor característico, lo que iremos vendo, iso se debe a un aceite que conteñen os tricomas, e, polo tanto, se eu lle meto tabaco, como ben sabedes, pois tamén fai que o sabor sea máis suave. E unha cosa importantísima, que non o din os fumadores de cannabis, pero si o sabemos. Sabedes que o tabaco leva amoníaco, vale? O amoníaco, como ben sabedes algúns, o que fai é que libera a nicotina para que chegue antes ao cerebro, vale? E os consumidores de heroína tamén incluso fan, os de cocaína tamén o fan, mezclar moitas veces amoníaco, porque o que fai é libera a sustancia e chega antes ao sistema nervioso. Pois, curiosamente, se eu mezclo con tabaco e o tabaco leva amoníaco, que vai a facer? Pois vai a contribuir a que o THC se libere antes e afecte antes sobre o sistema nervioso. Digamos que a sensación un poquinho de maior coloque, ¿no? O que notas antes os efectos. Un dos motivos tamén que se está barallando aí a nivel científico. Bueno, outra das cousas que nos din, evidentemente, por un aforro económico e maior duración, un gramo de hachís, un gramo de marihuana está rondando os 5 euros, con un gramo fago sobre 4 porros, por lo tanto, se me compro 5 euros, 4 porros, se llevo todo tabaco, pois me dá por 8, non? Entón, por lo menos, é unha cuestión tamén, a veces nos din que é unha cuestión de aforro, principalmente económico. E unha cosa importantísima, que logo veremos, é a pouca tolerancia ao cannabis. Que sucede? Vamos a ver que, algúns, polo suposto que xo sabedes, pero sabedes que o cannabis genera, en moitos casos, alucinacións,
ides autorreferenciales. Que sucede? Se eu consumo verdes ou empezo a consumir cannabis, eu me dou conta de que me está afectando, non? Empezo a escoitar voces ou poquitas, empezo a ver cosas que nadie ve, empezo a ter certas alucinacións. A sensación que teño non é boa. Pero me dou conta de que en vez de podo regular a cantidad de THC aumentando a cantidad de tabaco. ¿Sí? ¿Me seguides? Si antes yo botaba 250 miligramos, ahora yo puedo botar 150, pero aumento a cantidad de tabaco. E isto lle vai a pasar sobre todo aos que teñen unha predisposición a desarrollar esquizofrenia, ¿no? O que teñen unha predisposición a ter brotes psicóticos. Claro, que suelen facer? Van regulando, van cada vez botando menos hachís, menos marihuana, pero que non van a deixar? O tabaco, vale? Isto que se denomina porta inversa de entrada, é dicir, se antes sempre veíamos a famosa teoría de Kandel, ¿no? Empezaban por tabaco, alcohol, cannabis, hoxe en día, fijados en esos 184.000 adolescentes que nos decían que empezaban polo cannabis, decían que non, pero moitos deles deixarán o cannabis, pero que non vai deixar o tabaco. Por lo tanto, veamos a importancia que ten a industria en todo isto, ¿no? É dicir, ven que hai é o mismo nicho de consumidores e hai que manter ese nicho como sea. Bueno, y luego nos din literalmente que si te fumas un verde esto es una bomba, ¿no? Es decir, esto fumarme con este 20% de THC no lo aguanta cualquiera, ¿no? Y nos din que é unha bomba e que por lo tanto suelen mezclarlo para baixar un poquinho o efecto. Bien, esto pensando un pouco que vos decía, si entrades en calquer web, en calquer página donde poñedes venta de semillas de marihuana ou venta de cannabis, pues aparecen 40.000. E esta é unha delas, vale? Que vedes aí des distintas tipos de plantas, cos nombres, e curiosamente cada unha delas é distinta. Vamos a ver un poquinho o que hai aí. Bien, que é isto do cannabis? Donde está isto do principio psicoactivo? Bueno, se nos queremos un cogollo, e non sei se colletes algunha vez, ou tendes aí, o vemos e non vemos nada. Pues hai unha cosa así castaña, se está seco, e despois, joder, isto que tiene, ¿no? Bueno, curiosamente, se me vou acercando, ¿no? Se collo unha lupa, veredes que empeza a ver uns puntiños blancos. Isto, normalmente, cando os que cultivan suelen decir cando está enfariñada, ¿no? É dicir, cando está enfariñada, é dicir que o cogollo está máis blanco e aí é no momento que cortan a planta. Logo vamos a ver por qué a cortan aí, vale? Pero se colledes unha lupa potente, ten que ser, non vale unha lupa pequeniña, pois veredes que empezamos a ver os puntiños, ¿no? Pero se collo unha lupa máis grande, vale? Pois veremos que eu me vou a encontrar isto, o que se chaman os tricomas, vale? Cando a planta empeza a botar o cogollo, a las femias, pois ao principio lle salen estos tricomas, vale? Que son esta especie de alfileres, para que nos entendamos. E fijaros que ao principio é transparente. Que quere decir aí? Pois aí quere decir que non ten droga, non ten THC, aínda non hai cannabinoides, pero que si ten este tricoma é o que se chaman os terpenos. Concretamente, o terpeno é un aceite, vale? E é o que lle dá o olor característico a esta planta. É dicir, se vos pasades por un sitio onde alguén está fumando, vedes que ten un olor característico. Bueno, pois ese olor non é o THC, nin o CBD, concretamente son os terpenos, vale? Que, por exemplo, é o que cheiran os cans. Cando vai a policía, non sei o que vos pasou, bájese del coche, tira allí el pastor alemán, pois o que cheiran os pastores, bueno, os cans, concretamente, son os terpenos, vale? En este momento, como os decía, non ten droga, vale? E se vos fijades, seguimos mantendo o sol e o aire e aparecen os cannabinoides. Concretamente, canto máis blanco é o tricoma, quere decir que máis cantidad de THC ten, que é o que lle din os que cultivan cando din que está enfariñada, non? Que aí é cando cortan a planta. Fijaros, se eu sigo mantendo o tricoma, o sol e o aire, este THC se oxida, cambia a molécula, muta. E fijaros que pasa a ter un color máis castaño, vale? Concretamente, ahora, aquí predominaría o CBD, o cannabidiol. Vale, é dicir, digamos, muta, cambia o THC, sigue tendo THC, pero principalmente, ahora xa, o que vou a recoller é outro principio, outro cannabinoide, que é o tetrocanol, pero recordade que o CBD e o CBN non teñen propiedades psicoactivas, vale? Actúan sobre o sistema nervioso periférico, como logo veremos, pero non teñen a capacidade de colocarnos ou de ter efectos psicoactivos, vale? Bueno, os decía, eu podo escoller o tipo de planta que me interesa, vale? É dicir, que me interesa? Que me coloque máis, que me coloque menos, de feito, veredes que os que vos van, se vades a un grow shop, que vos lo recomendo, de verdade vos lo digo, ou se vades ás feiras, que tamén vos recomendo que vayades, aprendedes un montón, pois eles te van a decir
que depende del consumidor, que el consumidor puede elegir, ¿no? Es decir, tú puedes elegir que te coloque más, que te coloque menos. Bueno, si vamos a ver as ventas das semillas, cales son as que máis se venden? Las que colocan máis, o sea, que é de mole, e vedes que todas, cada unha das franquicias compiten, de feito compiten, hai competicións por conseguir a planta híbrida que máis cantidad de THC ten, vale? Eu nunca vi que lle deran o premio, nin que ninguna franquicia alardee de conseguir a planta que menos THC ten. De feito, o hai, por exemplo, en Suiza se vende tabaco, se vende marihuana prácticamente sin THC, ten que ter un 0,3 miligramos e xa se pode vender, vale? En Suiza, por exemplo, se está vendendo. Bueno, moi rápido. Por exemplo, esta vedes a Gorilla Purple, ten un 10% de THC, un 0,5 de CBD e un 0,8 de CBN, esta ten un 12, pero fijaros a Divapors, vale? A Divapors nos garantiza que ten un 20,12% de THC, recordade que a planta en sí tiña un 4 ou 5%, ten un 0,3 de CBD e un 0,6 de CBN, vale? E esta é realmente a planta que máis vende con diferencia esta franquicia. Bien, esta gráfica é moi importante, vou poñer aquí. Fijaros ben esta gráfica. Isto remata no 2010, vale, pero fijaos que estamos, si continuamos aquí no 2019 e fóramos aquí, estaríamos por aquí arriba, recordad que estamos nun 20% de THC, vale, máis ou menos para que os fagades unha idea. Pero fijaros na gráfica porque é moi importante. Isto foi a Universidade de Mississippi, os americanos isto teñen moi claro, se establecen proxectos a largo plazo e cada vez que hai unha decantación de marihuana, de cannabis en Estados Unidos, a policía lle manda unha muestra á Universidade de Mississippi e van analizando, vale? Entón, por eso saben exactamente esta línea roja. Bueno, o que sí sabemos tamén é que estamos en Estados Unidos, son aproximadamente 400 millóns, pois cerca, ahora un poquinho máis, cerca de 22 millóns de estadounidenses consumen cannabis. Por lo tanto, estaríamos por aquí arriba, ¿no? Estaríamos por aquí. Fijaros, estos son os millóns de usuarios de marihuana, ¿no? Vamos vendo como vai evolucionando ao longo dos anos. Fijaros aquí como a partir do ano 96 con aumento da potencia vemos tamén como hai máis, bueno, e sobre todo coas políticas, non, de regularización, vemos que se vai disparando e aquí evidentemente hai un repunte, pero o que nos interesa é fijaros en esta a leyenda blanca. Aquí vemos as persoas que demandan tratamiento por consumo de cannabis nos centros de tratamiento, é dicir, cantas miles de persoas demandan tratamiento nos centros porque perderon o control sobre a sustancia ou porque son dependientes. Pois fijaros, vemos como vai aumentando, non? Esta línea, a que debería ir paralela? Si vos fijades, debería ir paralela ao número de consumidores. O lógico sería que van aumentando o número de consumidores e van aumentando paralelamente o número de persoas que piden tratamiento. Pero a que vai paralela? Si vos fijades, a media da potencia marihuana. O vedes? Vedes a importancia que ten a cantidad de THC que ten a planta? E é que realmente fai que genera a dependencia, porque aquí vedes claramente, non? Debería ir paralelo a isto, pero vemos claramente como vai paralelo a potencia marihuana, vale? Por eso non é un tema baladí, non é un tema surdo. Bien, con muestras españolas, vale? Hai varios, o grupo do CNIS de Barcelona teñen algunhas publicacións sobre isto, pero aquí quizá a máis gráfica que encontrei así que máis non represente, máis reciente, esta de Energy Control. Bueno, non vos vou explicar que Energy Control fan análisis de distintas sustancias, sobre todo en macrofestivales, etcétera, e a xente lle trae muestras para analizar, entre comillas, non? Bueno, pois desas muestras que lle traen a analizar, o que sacaron foi esta gráfica, non? É dicir, bueno, das muestras que me trouxeron, cantas tiñan de media entre un 11 e un 15% de THC? Pois 34. Pero fijadevos, dun 16 a un 20, 22. Fijadevos, dun 21 ao 25, 19. E máis, entre un 25 e un 40% de THC, 9. Vale? Eu creo que isto realmente o que lles presentan a analizar ten que ser aceite de hachís. Pero lo veremos, porque con encima dun 40% de THC ten que ser unha forma de extracción que se chama aceite que ahora veremos. Pero fijaros que a maior parte dos nosos jóvenes o que están consumindo son cannabis de unha altísima potencia. Vale? Non están consumindo cannabis de 0,5, 0,6 como vemos aquí. Bueno, como estamos e por que llegamos a donde estamos, é dicir, que está pasando aquí, non? Bueno, pois o que nos podemos encontrar é primeiro que é facilísimo adquirir esta planta, non? É dicir, a golpe de clic, tú accedes a semillas e, como vos decía, non necesitas como
Pues recordo no ano 2000, os que estáis aquí tamén, pois cando iba, recordo a primeira vez que foi entrar nun grow shop, nos vendían aquel invernadero, non? Que tiñes para meter no armario, non sei, bueno, se vos recordades, co fluorescente, ca terra non sei que, cos fertilizantes e tal. Eso se acabou, vale? Ahora con estes novos sistemas, porque vos decía, podes plantala, non sei se bichedes outro día en Aragón, de hace 6.000 plantas no medio do monte, o sea, literalmente, e pode ser aquí, pode ser en calquer sitio. Por lo tanto, vemos que en esto sí se avanzou un montón. Bueno, pues vedes que de 1 a 4 semillas, 4 euros, y más de 25 semillas, te puedes conseguir una semilla por 3 euros, ¿vale? Promociones de todo tipo, vedes aquí semillas de autofloración, regulares, kit de semillas, feminizadas, y fijaos un pouco onde está a trampa, non? Pois é unha pregunta que me suele facer moita xente, pero como é posible que vendan as semillas e de aí vai a ter droga e tal? Bueno, por moi sencillo, porque a semilla hai un vacío legal, como moitos en este país, que nadie quere facerlle frente, e ese vacío legal que indica, bueno, pues que a semilla non ten droga e que unha semilla non ten droga se pode vender. Ademais, esas tiendas, el grow shop, teñen licencia de tiendas de venta de produtos agrícolas, ¿vale? Sacan ese tipo de licencia e por encima pagan moi poquinhos impuestos. Bueno, si nos leemos por detrás, e isto vos lo garantizo en todas as semillas, veredes que en todas nos aparece esto. Dice aquí, queda prohibida la venta a menores de 18 años. Bueno, semillas de uso exclusivo para el coleccionismo. Todas. Queda prohibida su germinación. No son para uso agrícola. Consultar legislación vigente sobre cannabis en su lugar de residencia. Y fijaos bien en esto. El distribuidor y el vendedor, y te lo ponen bien claro en mayúscula, no se hacen responsables de cualquier uso ilícito que puedan hacer terceros con estas semillas. ¿Vale? Pues con estas 4 frases se cubren las espaldas, ¿vale? Hoxe en día ni siquiera fai falta semillas, que os sepades, ya los canadienses mandan esquejes da planta, o sea, ni siquiera fai falta semillas, te mandan la ramita metida en un cordoncito, llegas, la plantas y ya está. Estamos en ese nivel xa de evolución, ¿no? Es decir, está avanzando a unha velocidade impresionante, hai moitos cartos de planta. Bueno, ¿y cómo aprende un chaval? Joder, porque esto de la jardinería tampoco debe ser tan fácil, ¿no? Es decir, tú de, coño, nos tira allí la semilla esta. Bueno, pues, hombre, no es por nada, pero si entrades en Marihuana TV, vale, en un fin de semana te conviertes en un masterchef del cultivo de cannabis, te alucinas, ¿no? Es decir, te enseñan cómo cultivar, cuándo hay que botar de tipos de fertilizantes, cómo se elabora el hachís, cómo se elabora la marihuana, cómo conservarla, cómo se fai aceite, es decir, te venden toda la parafernalia, es decir, es impresionante. Hay un negocio detrás de esto que es impresionante, os lo digo sinceramente, ¿no? Entonces, bueno, desde manuales de cultivo, a pesar de que está prohibida su germinación en el mismo sitio, te venden el manual de cultivo, te venden los fertilizantes, te venden todos. Una de las cosas que os recomiendo, que de verdad os lo digo, es decir, sin ánimo de nada, es decir, os recomiendo que entredes en un grow shop. Vale, eu creo que vale a pena falar ca xente especialista que está aí, que saben hasta de oncología, ¿no? Eu vos vou contar unha anécdota para que entendades como funciona esta peña. No ano 2000, eu estaba en Santander, empezou isto dos grow shop, empezaba isto de cannabis, eu era un pouco os días que eu encontraba moito. Entonces estaba en Santander e me fui a un grow shop. Entonces eu preguntei, era un chico, bueno, había dous, e lle preguntei, mira, que teño a miña nai con cáncer, ten cáncer de mama, están con vómitos, e me dixeron que isto de fumar porros que era bo. Que me recomendas, que me dis? Se eu vos digo isto, que me diríades? Primero, lo siento, ¿no?, por tu madre. Y segundo, hombre, alguien con sentido común, concepto lógico, decía, oye, mira, fala con oncólogo de tu nai, mira, esto, no sé, pues esto seguramente os vómitos, pues verán a ver si yo pueden cambiar la medicación. ¿Qué me dice, tío? Me pone la mano por encima, me enseña el famoso armario, 400 eurazos, porque acaba de ser euro, y te decía la semilla que tenías que plantar, las 4 semillas que te vendía, porque te vendía 4 para el armario, que tenías que plantar para que tu madre le fumara los porros para bajarle los vómitos. Esto, dices, tú eres algo anecdótico? No, porque yo teño dirigido algún traballo fin de grado na facultade, facer este tipo de experimentos, e os garantizo que funcionan todos así. E vos digo sinceramente que vayades a un grow shop e que vexades como son incluso ca desesperanza de moitas persoas que teñen problemas de consumo. Vale? Como ben sabedes, non vou entrar aquí, pero sería un tema interesante debatir, que pasou cos clubes sociales?
de cannabis, ¿no? Es decir, ¿qué pasaba aí? ¿Qué tipo de política se regía aí? ¿Qué é isto do consumo compartido? ¿Qué é isto del cultivo compartido que lle tirou ao Tribunal Supremo para baixo? Pero que realmente nos clubes sociales tamén se facía unha apoloxía importante do consumo e del consumo recreativo, e que parece que nos reunimos aquí a fumar e parece como que non estamos haciendo nada malo a los demás. Podemos discutirlo, pero a ti mismo creo que non estás sendo consciente do que realmente está pasando, ¿no? Pero digamos que tamén é verdad que os clubes sociales axudaron moitísimo a través das redes sociales a esparcir unha idea de que o consumo era medicinal e que realmente non pasaba nada por consumir cannabis, e iso foi calando, como ben sabemos, unha parte importante da xuventude. Outros sitios onde vos recomendo, de verdade vos lo digo, e se podedes ide, son as feiras de cannabis, vale? Estas concretamente son dúas, bueno, fun principalmente a tres, a de Barcelona é espectacular, a de Granollers é unha cousa que non ten nada que ver, aínda que son as mesmas franquicias que están na de Madrid e que están na de Sevilla, a de Barcelona é impresionante, o sea, hai un montón de xente de fora, casi o 50% calculo deben ser guiris, e o consumo, por exemplo, aquí en Madrid e en Sevilla, por exemplo, cando comprei o vaporizador, había un tipo que estaba comprando o vaporizador, saca su marihuana, saca tal, prueba allí, pues el vaporizador funciona e se lo lleva. Pero non veías a nadie fumar dentro da nave. Ten conta que isto é feira de exposicións e de feiras de Sevilla e de Madrid, que é inmenso. Pero era difícil ver a alguén fumar dentro, ¿no? Se fuma fora, hai unha porta ao lado, fora hai conciertos, teñen para sus cervecitas, tomar algo, e ali fora sí que ves fumar. Pero dentro da nave non, en Barcelona é impresionante. A xente se senta no medio do pasillo e a fumar porros ali, pero con marihuana todo o rato, ¿no? Bueno, pero por que vos digo que é interesante que vayades aí? Porque vedes todo a cantidad de cartos que move o cannabis, que é a industria do cannabis, ¿no? Tendes desde venta de semillas, desde a parafernalia para o cultivo, todo o tema de fertilizantes que gana unha pasta impresionante, incluso a nivel industrial, o sea, máquinas para extracción dos tricomas do hachís a nivel industrial, e os digo sinceramente que vale a pena que vayades para que vexades os cartos que está movendo a industria, vale? Son as mesmas franquicias, que probades encontrar tanto en Barcelona como en Madrid como en Sevilla son as mesmas, pero evidentemente o volumen de xente, hai que pagar entrada, que sepades, pero é interesante. Aquí vedes algunhas das fotos que saquei, charlas, conferencias, ¿no? Este que vedes aquí, recordo perfectamente, porque non daba crédito, resumindo en 20 segundos, eu non son médico, pero din que fumar porros é bo para o glaucoma. Eu non son médico, pero din que fumar porros é bo para o cáncer. Eu non son médico, pero din que fumar porros é bo para a epilepsia. E isto que ten aquí é justamente un aparatito, porque ten pouco, porque ten enfisema pulmonar. E para rematar a conferencia, dice, bueno, e estou convencido de que se en vez de fumar tabaco hubiese fumado marihuana, non teria que utilizar este aparato. Eu dixen, bueno, alguén se levantará, dirá, aplaudíndolle. Entonces, bueno, incluso a nivel profesional me tiene pasado algo similar, con profesionales. Entonces tampoco, bueno, ya no voy a decir nada. Esto que vedes aquí es de lo más novedoso, entre comillas, del consumo. Esto que se chama daving, ten moitos nombres, ¿no? Literalmente, isto é unha resistencia que produce moitísimo calor, e aquí o que vedes, aquí este ten un pauciño de ferro, e aí, justamente na punta, ten aceite de hachís, vale? Lo veremos, ten unha concentración de un 40%, encima do 40% de THC. Me toca o aceite, se evapora rapidamente e aquí vedes o vapor, vale? E ti pos a nariz aí e te dá, digamos que é como nebulizado, non? Ti estás consumindo aceite pero a unha altísima temperatura e vai directamente ao pulmón, xa non vai e se produce un efecto enorme. Bueno, pois eu tamén fun, que os sepades, metes a nariz aí, vale? E volves outra vez á cola. Entonces, os lo puedo asegurar, aquello era impresionante. Y eso es una feira, o sea, a la segunda, yo cuando ya con una ya me llega, pero había gente que iba por la otra vez, volvía a decir, bueno, te sale el coloquio gratis, ¿no? Para pagar entrada y tal. Bueno, non se conoce de Cáñamo, Hierba, vale, son revistas, evidentemente, de feitos, se vos fijades, da mesma editorial que algúns periódicos, como decir o nombre, e vedes que esa línea editorial, pues va mucho siempre en la línea de regularizar, de no sé qué, porque evidentemente es a mesma editorial que determinados periódicos deste país. Como sempre, utilizan personas que chaman a atención dos jóvenes, ¿no? Todos nos acordamos de la época dorada de Melendi, y ahora que ya el chico está reconvertido y tal, ahora no dice nada, ¿no?
Bueno, hai literalmente te regala, o sea, unha pasada, é dicir, se vades ás feiras levade bolsas, porque vades a vir cargados de todo o merchandising, pero vades a vir exactamente, polo que podo garantizar, non hai problema en eso, todo en color, todo merchandising de todo tipo, bolsas, pero de boa calidad e impresionante. E, por suposto, revistas, ¿no? Gratis, para que te las lleves, para que, donde, evidentemente, estás facendo unha distribución correcta. Das cosas máis graves que estou vendo, vale, das máis graves que estou vendo, e por eso creo que hai que enfocar isto de alguna maneira, creo que é necesario sacar unha lei, sí o sí, ou alguén tiene que votar man de isto, é realmente isto que vedes aquí. Non se conoce de Viñarroco. Viñarroco é o festival máis importante, ou era dos máis importantes que se celebra en España, é un pueblo de Villarrobledo, Albacete, son 10.000 habitantes, e durante 4 días hai 220.000 xóvenes, repito, 10.000 habitantes, e de repente todo Vigo se desplaza a un pueblo de 10.000 habitantes. Eso é Villarrobledo, durante 4 días, vale? Imaginadevos aí lo que hai, porque este tamén é outro concepto que a maior parte dos que estamos aquí non entendemos como é a forma de diversión dos nosos xóvenes. Nos seguimos pensando que o concierto que é un concierto de 3 horas e que vas e con los teloneros. No, un concierto dura 3-4 días e son 12 horas de música. E hai que estar ali de camping, hai que estar, non sei se foxedes algún, vos lo recomendo, vale? Porque, de verdad vos lo digo, es decir, si queréis verlo como se... Aquí tendes varios seguro, vale? Pero os garantizo que vale a pena ir para que vexades como é dinámica, dos xóvenes, etcétera, etcétera, e vais a entender muchas cosas que si non ves, pues por mucho que te cuenten, te pierdes, ¿no? Bueno, sabes que si alguien quiere vender droga, la vende, ¿vale? Y si alguien la quiere comprar, la compra, punto. Eso lo es así. Si alguien quiere vender droga, es el sitio ideal, ¿vale? La verdad que intentan, tamén hai que decirlo, desde o meu punto de vista, a seu favor, hai un control bastante exhaustivo no recinto, sobre todo para que a xente non se cole para dentro sin pagar, pero tamén controlan bastante isto. Por lo menos na medida o que poden. Que pasa? Controlar a 220.000 personas é imposible. A 20.000 personas é imposible, ¿vale? Bueno, pues fijaros por qué queda prohibido por lei, por exemplo, que a industria do tabaco patrocine este tipo de eventos, ¿vale? No lo puede hacer el alcohol, sobre todo con el 00, e de feito en España está permitida a publicidade, pero fijaros quen patrocina justamente o Viñarroco. Isto que vedes aquí, Sensisens, é unha das multinacionales, unha franquicia de venta de semillas e parafernalia do consumo. Sensisens regala entradas para el Viñarroco 2018, entonces si compras, entrabas en un sorteo e unha maneira de ir enganchando a estos xóvenes, etc. ¿Vale? Entrabas en el Viñarroco, etc. Bueno, más un poquito máis rápido. Que nos encontramos? Pois algo que eu creo que debería perseguirse e creo, por eso vos decía que é necesario sacar unha lei para regularizar isto, é dicir, non pode aparecer alguén que ten glaucoma e que se está quedando cego a pesar del tratamiento, tú no le puedes prometer que si fuma cannabis o droga de cannabis se va a curar o glaucoma, porque é mentira. Isto é xogar xa ca desesperanza das persoas. E se tes un aparello, tes un fillo que ten glaucoma, pois eu te vou asegurar que vas a Lourdes, vas a Fátima e caminas de rodillas donde te lo pidan. Pois evidentemente moita xente se está con este tipo de publicidade, ¿no? Cura el glaucoma, cura el cáncer, esta es nueva, non lo sabía, cura el Parkinson, detiene el cáncer de mama, cura el cáncer cerebral, marihuana homeopática, e isto leva 10 segundos en encontrarlo en internet. 10 segundos. Isto é se vos poñedes beneficios da marihuana é o que aparece en primer, sabedes que hai que aparecer no primer pantallazo. Pois o primeiro que aparece é isto, vale? Fijaos, marihuana 10 beneficios médicos comprobados. E el Ministerio de Sanidad, y aquí tenemos a Jesús, que por la parte que le toca, pero vemos que no pasa nada, ¿no? Aquí viene alguien, te dice esto, aparece en internet, años colgado ahí y aquí no se persigue. Pero fijaros simplemente, vamos a decir 4 cositas. El mismo porro, a ver que está facendo os médicos, o personal sanitario, pues mira, para tratar las migrañas, doctores han tratado a más de 300.000 personas en California. El 25% de las mujeres y el 8% de los hombres han sufrido migrañas alguna vez en su vida. Por lo tanto, si tenéis migrañas, fuma porros. El mismo porro retrasa el crecimiento tumoral, a que no lo sabíais. Ojo, la Asociación contra el Cáncer ha encontrado que retrasa los tumores en pulmones, pechos, cerebro considerablemente. El mismo porro atenúa los síntomas de enfermedades crónicas, como el intestino irritado y el síndrome de Crohn.
El mismo porro previene el Alzheimer. Trata el glaucoma. Ayuda a bajar la presión intraocular. Esto es verdad, pero evidentemente los efectos secundarios fan que sean, de feito non se están utilizando os cannabinoides por eso. Previene dolores, ayuda, Antonio aí nos pode, dos estudios que temos, xustamente se algo sabemos é que os rapaces con TDAH teñen máis probabilidades de consumir e as consecuencias que teñen cando consumen son moito máis peligrosas. Retrasa la esclerosis múltiple, ayuda a el mismo porro. Y esto está en internet y nadie le toca, ¿vale? Entonces, ¿cómo nos vamos? Bueno, y ya, la última, yo por el fin de semana, yo os preparo, protege contra los efectos del abuso del alcohol. O sea, ya tenéis carta libre para hacer lo que queráis, pues si alguien tenía dudas. Bueno, pues esto está en internet, o sea, esto es lo que se denomina fake news, esto es lo que llega a los jóvenes, os lo garantizo, esto es lo que, pues que trabajamos en prevención, es imposible luchar contra esto, porque es imposible, porque esto va a una velocidad que endiablada, ¿no? ¿Que crees que huele mucho la planta y tu vecino te puede denunciar? ¿Cómo hacer que tu vecino no te denuncie? Los foros. Envenenas al perro y ya está, ¿no? Bueno, pues aquí ves desde cómo cultivar la planta, cannabis y marihuana, lo que os decía, riesgos de materiales necesarios, hidroponía, bueno, que sepáis que ahí tú puedes dejar la planta, te vas 3 meses y hay sistemas ya que van regulando la cantidad de fertilizantes, etcétera, etcétera. Vale. Que os decía, ¿qué hacer si te multa tráfico? Cómo engañar al tráfico, pues si consumes y para no dar positivo. Es decir, estos son todas fake news que van circulando por internet, pero que los jóvenes, como os decía, lo van consiguiendo. Cómo hacer tu líquido, cómo conseguir aceite de marihuana, vale, lo veremos. Y luego están, que se llama influencer, que la mayor parte de nos no nos enteramos. Vale, non nos enteramos de nada porque evidentemente non estamos seguindo estos xoves, pero para que me entendades simplemente, es decir, como se chama esta actriz? Laura Echeverría, por exemplo. Paula hoy por la mañana, porque hace todos los días lo mismo, o casi todos, 2 horas de maquillaje, me imagino, pero sale con unos zapatitos, sale con su vestidito, sale con determinado hotel, sale con no sé cuánto. Y de repente cuelga 1 o 2 fotos. Exactamente en menos de 5 segundos, ¿cuántas personas están viendo esas fotos? ¿Cuánto? 1000. Estamos hablando de millones de personas. Eso no lo consigue nadie. Cuando Rihanna cuelga un tweet, ¿sabéis que Rihanna ahora ella está metida en un negocio de cannabis y vende cosméticos a base de CBD y CBN? Cuando Rihanna cuelga algo, estamos hablando de millones de jóvenes, no de las mamás y de las abuelas, de las hijas, millones que están percibiendo ese mensaje. Y no nos enteramos. A mayor parte de los que estamos aquí non vai a chegar esa información a nos porque evidentemente non seguimos ni cosas por el estilo. Bueno, esta señorita que veis aquí, que luego Antonio, si tiene pues, un gran seguidor de Bad Gyal, esta señora pues, se dedica todo el día, vale, non solamente nos seus vídeos, por certo, que os vosos fillos e os vosos alumnos son seguidores de Bad Gyal e escuchan su música, bueno, llamarle de alguna forma, e o que fai unha apología descarada do consumo de cannabis, non? O último vídeo que ten es que se pasa el día, bueno, además de esos gestos, que digamos, yo no entiendo mucho de sexo, pero aquello, alguna connotación, no sé lo que tiene, pero evidentemente lo que vemos es que está todo el rato fumando cannabis y derivados de cannabis. Pero non solamente que o fagan nos vídeos, é que ademais o pon claramente, fumo cada día, non molesto a nadie, entiendo que hai peña que lo sienta bien, conozco gente que se ha acabado muy mal, pero yo fumo porros. ¿Vale? Y esto es lo que dice ella en sus propios foros y en sus propias redes sociales. Rihanna hace su propia línea de marihuana y además te sale fumando, porque una cosa es que vendas productos con CBD y otra cosa es que aparezcas con el porno. Entonces, combatir esto es muy difícil. ¿Vale? O sabemos por lo tabaco, sabemos la influencia que ten, cómo a industria do tabaco intenta, a través de determinados personajes, inocular ou percibir, normativizar o consumo, e a industria do cannabis o está conseguindo. Bueno, logo tal. Si non temos tempo, si me entrades en internet, por favor, entrade un videoxogo que se chama Empire, con H, Empire, vale? E os podo asegurar, hazte de oro, crear novas cepas, é dicir, literalmente a licitación é ao cultivo e ao tráfico de drogas, pero descarado. Eu personalmente denunciei ante Fiscalía,
que sepáis que me llevó mucho tiempo redactar el informe para mandárselo, estoy esperando a respuesta. Estoy esperando respuesta, porque se entrades no Empire, si vedes a demo do Empire, es para, de verdad lo digo, quedar, por lo menos impresionados. Cómo te incitan al cultivo y al tráfico de drogas es demoledor. Y evidentemente, da industria canadiense, vale? De Canadá, está traducido en todos os idiomas, e é un videoxogo donde te enseñan literalmente a como facer híbridos, cando tes que regala, cando non tes que regala, de verdad vos lo digo, que si podedes, pues entredes en esa historia. Bien, formas de consumo. ¿Qué diferencia hay entre consumir marihuana, consumir hachís y aceite de hachís? Importante. Bueno, pues decía, teníamos o cogollo, vale, xa está seco, o trituramos, isto como sabedes é un grinder, ou un moito non ten por que sabelo, e aquí vedes que debaixo desto, vale, hai unha tapiña roja, porque xusto aquí, no medio, vamos a ver que ten unha telilla, vale, como unha especie de tamiz. Entonces, aquí se tritura a planta, vale, e por esa telilla, por ese tamiz, van a colarse os tricomas, vale, vamos a recollelos aquí debaixo. Pero eu, nese espacio, aquí que me queda, recollo isto, vale, que é o que non conocemos normalmente como grifa, como marihuana. Os de Vigo, que non chamades grifa, non? Como chamades aquí? Marihuana. Conozco moita xente aquí de Vigo que lle chama grifa. Bueno, grifa, marihuana, vale. Bueno, se lía, vale, como decía, depende do filtro que lle metas, pode ser un filtro de tabaco de liar, pode ser de cartón, que lle chaman boquilla mora, e se fuma, vale, aquí o vedes. Por outro lado, veíades que podía coller esos tricomas, vale, aquí concretamente, non sei se isto sería como se extrae en Marruecos, aquí vedes os cogollos, aquí debaixo ten unha rede como que navedes, non sei bichedes el niño, la película El Niño, los tambores de Ketama, non sei bichedes, pois o que están aí continuamente pegándolle, vale, os cogollos, para que se vayan desprendendo os tricomas. Aquí o vedes, se lle dá calor, vale, normalmente con a plancha, con calor, recordade que esos tricomas levan o THC, os cannabinoides, pero levan o aceite, eses terpenos, que é un aceite, o darlle calor se quenta e o enfriar se pon super duro, vale? Que é o famoso hachís, o chocolate, o costo, vale? Entonces se colle un cachiño de aí, normalmente 1 gramo, 250 miligramos, fan as boliñas e o meten. Se o meten no medio da marihuana, se lle chama, non sei como chamades aquí, pero se chama un mariachi, vale? Que sería fumar a grifa, a marihuana, co aceite, co hachís, o cal é infinitamente máis potente, ou o que se mete normalmente é tabaco. ¿Vale? Ese sería o famoso porro de toda a vida que solemos facer aquí. Igual, a boquilla se suele fumar. Bien. E cuidado con isto, ¿vale? Vos digo por que cuidado. Porque vaya máis. É dicir, o que estou vendo é que isto que fai 5 anos era unha novedad, pero que falas cos chavales de agora, vamos, que todo o mundo sabe como se hace, como se... De feito, véndense todo o sistema para elaborar o aceite de hachís, véndense literalmente por internet. Entrades en Marihuana TV, ya te mandan el cilindro, todo a tu casa. Vale. Hai varias formas de extraer o aceite de hachís. Recordade que é un aceite, vale, que os tricomas son un aceite, como vos decía, perdón, os terpenos. Entonces, se metemos os cogollos, normalmente hai que meterlo primero no congelador para que se desprenda mellor. E logo sacamos do congelador e o metemos en alcohol, vale? Tipo alcohol non pode ser realmente 6 grados, ten que ser whisky, vodka, este tipo de alcoholes. Entonces, o que vai facer o alcohol, co paso do tempo, é que fai que se desprendan os tricomas, flotan, vale? Entonces, collo ese aceite e eu con ese aceite que fago? Pois podo facer moitas cousas, vale? Unha delas, por exemplo, é fumalo, como vos decía, vale? O podo meter en un vaporizador, o podo meter mollar o tabaco, mollar a marihuana, e iso se fuma, vale? Cal é a particularidade do aceite de hachís? Pois que pode chegar a ter unha concentración dun 40% de tetrahidrocannabinol, vale? Cal, fijados que multiplicaría por 10 o que falamos do ano 96. Outra maneira, e super peligrosa, por eso vos decía que ollo con isto, cada vez se fai, porque é máis rápido, e ten maior potencia o seguinte. Aquí está un cilindro, vale? Normalmente é acero inoxidable. E debaixo, justamente aí debaixo, leva un tamiz de dadinho, vale? Con brotiños moi pequenos. E aquí o que vedes, bueno, estos son moito máis grandes, aquí o que vedes, isto é unha bombona de gas, de cargar os mecheros, vale? Entonces, o meterlle gas, eso está cheo de cogollos, evidentemente, metidos aí a presión, o meterlle gas, que credes que fai o gas? Presiona hacia abaixo e todo o aceite o recollo abaixo. Cal é o problema? Normalmente que recoller un recipiente de cristal. O levar o aceite, ese aceite con que vai mezclado? Co gas que enfriou, vale? Entonces, normalmente, o que teñen que facer é coller esa bandexa de cristal e poñelo ao baño María, vale? Collen agua, ferven agua, poñen o cristal e a agua fai que empece a quentarse o cristal e que se evapore o gas. Pero mientras espero, que hago? No,
¿qué hago mientras espero? Enciendo un porrito y de repente, ¿qué pasa? ¡Bum! ¿Vale? Bien. Una anécdota moi pequeniña. Vos acordades cando foron os atentados de Barcelona? Sí? Vos acordades que a noite anterior había reventado un chalé? E os Mossos de Escuadra pensaban que era? Era justamente a elaboración desto. Acaban de morrer dos chavales en Logroño. Ademais, vedes a noticia e es todo, o sea, nun terceiro piso, vedes literalmente como foi todo, o sea, a explosión foi hacia fora, os chavales evidentemente morreron e estaban elaborando aceite de hachís. Por eso vos decía que é doble peligroso. Por un lado, os propios que elaboran isto, que non saben, ou sobre todo ao principio, pero por outro lado, a potencia que ten isto. É moi común, por exemplo, vades a ir comprobando, e está pasando en urgencias, chavales que veñen con brotes psicóticos, pero con intoxicacións de canábicas impresionante. E moitas veces se basa xustamente porque con ese aceite está de moda hoxe en día. Pois está de moda elaborar brownies, galletas, bizcochos, vale? E ya non te digo sen por encima, pues compramos por internet unas setas alucinógenas e hacemos el mejunje perfecto, ¿no? Eso provoca un brote psicóticos impresionante e cada vez por urgencias pues lo estamos encontrando, vale? Bueno, este sería o debin que vos decía, vale? Porque focollen o aceite, a maneira de consumilo, se quenta, unha das maneiras máis recientes que está, se vende por internet, por suposto, e automáticamente tras un subidón pero impresionante, vale? Antonio vos falará da cachimba, un fenómeno que el Estado cómplice desde el primer día, desde aí, recordo, hai 5 anos, empecé unha vez que fui a Madrid, me encontrei con unha cachimba nos estancos, te vas al outro estanco e empezas a encontralo, dali a 6 meses empezas a encontralo na zona na que vivo eu, e ves claramente como, justamente hai 5 anos, o consumo de tabaco dos xóvenes iba hacia baixo, e que hubo que hacer el propio Estado en los estancos. Pues buscar formas para catar a los jóvenes e además del cigarrillo electrónico, pues vendemos cachimbas e normativizamos algo que ten 20 anos. Cal é o problema da cachimba? Bueno, digo vos por si alguén pensa que isto é mentira. Bueno, este chico, vale, pues aquí ¿cuántos años tiene? Non sei se o vedes, vale? Non sei se o vedes, pero cantas visitas tuvo esta página? 1.197.784 visualizaciones. 2 millones de visitas. Dos millones de consumidores. Realidad, moito máis peligroso, como ben sabedes, é dicir, unha hora de cachimba que suelen dar entre 40 e 50 caladas, equivale aproximadamente, depende da profundidade, pero entre unha cajetilla e 2 cajetillas de tabaco, vale? É unha locura, vale? Ademais, se fuma o carbón, que leva metales pesados, ademais se comparte a boquilla, é dicir, realmente non estamos chegando e é que non nos damos conta do que estamos conseguindo. Incluso tengo un componente social de estar e compartir la boquilla, repito, compartirla incluso herpes, etcétera, etcétera. Bueno, isto máis ou menos, estos son os roles que vos decía. Outra particularidade, se vades ás feiras é curioso, non? Por que? Porque eles xa a industria se está dando conta de que o feito de ser fumado ya empieza a calar en la población. Isto de, claro, como compartes, e entonces incluso os máis adolescentes xa empezan a darse conta de que aquí hai un choque, ¿no? Y sobre todo os consumidores. Bueno, pues hoxe veredes que la nueva moda, ¿no? Sobre todo de nuestra amiga Carola Pérez, si conocéis, la presidenta del Observatorio Español de Cannabis Medicinal, pagado por la industria del cannabis, por Dina Francesco completamente, pues ella dice que es verdad, que lo mejor es vaporizar, ¿eh? Que tú puedas tener tus plantas en tu casa, pero que vaporices, ¿eh? Un vaporizador, el más barato, anda en 80 euros, ¿eh? Para que nos hagamos una idea, y si ya te compras uno de estos profesionales, pues en 200. Pero realmente hai unha batalla que teñe, entonces se vades ás feiras, pues vedes aí, ¿no? Que os que venden o vaporizador ya te ponen, además, ali curiosamente, que fumar cannabis é malo, ¿no? Entonces hai unha batalla moi curiosa con isto. Bueno, o que vos decía, tabaco con niveles moi baixos de THC. Bien, pero moi rápido. Como funciona? Que efecto causa no sistema nervioso? Vale? Por que é tan peligroso? Por que é unha droga? E que efectos causa? Bueno, como ben sabedes, non vou entrar aí no proceso de sinapsis, pero nós temos dous neurotransmisores que algúns habéis de falar deles e a maior parte non. Un é a anandamida e outro é 2-anaglicerol. Vale? Estos son dous neurotransmisores, xunto ca dopamina, serotonina, etcétera, que temos aí, pois temos dous moi concretos. Bien, exactamente que fai o THC, vale? O THC o que fai
é que químicamente, estructuralmente, é igual que a anandamida. Ten a mesma estructura. Entonces, que sucede? Cando lle chega a miña neurona, lle chega THC, ela non sabe se está recibindo realmente anandamida, vale? Ou se está sendo estimulada polo THC. Por que? Porque, como vos fijades aquí, vedes que ten prácticamente a mesma estructura química. Por lo tanto, esas neuronas, claro, ao meter moito THC desde fora, ten en conta que o que fan as drogas sempre é modificar a comunicación entre neuronas, o que vai haber é moitísimo THC, vale? O que vai afectar a esas conexións neuronales, e de aí ven os efectos psicotrópicos que generan, ¿no? Incluso moitas veces con brotes psicóticos. Bien, o que sí queda claro é que o sistema cannabinoide, vale, sabemos que está no sistema nervioso central, está aquí, pero ollo, ten ramificacións por todo o organismo, vale? Concretamente por todo o sistema nervioso simpático e parasimpático. Por exemplo, cando estou nervioso, onde me afecta? No estómago, vale? Por lo tanto, vamos a ver que hai cannabinoides que van a afectar, por exemplo, nas neuronas do estómago, vale? Vamos a ver que sabemos que temos motoneuronas e neuronas a nivel muscular, porque cando movo este dedo, evidentemente hai toda unha conexión do sistema nervioso, ¿no? Por lo tanto, bueno, voy un poquinho máis rápido, pero a nivel do sistema nervioso central genera adición, modifica a ansiedade, vale? Porque afecta sobre o sistema nervioso central, logo veremos, modifica alteracións cognitivas como a memoria e aprendizaje, actividade motora, vale? Somnolencia, e por eso está prohibido e é unha das sustancias máis perseguidas pola Dirección General de Tráfico. Evidentemente modifica o dolor, como non, vale? Logo veremos, se utiliza como analxésico en moitos casos, como ten receptores no estómago e ves aquí como modificador do apetito, logo veremos. E a nivel periférico, pois, sequedade de boca, sudoración, a nivel respiratorio é un broncodilatador, vale? Porque al fai que entre con maior facilidade todas as sustancias tóxicas. A nivel cardiovascular, evidentemente, pode provocar, incluso, vamos a ver despois, infartos, e evidentemente produce alteración no sistema inmune, vale? Vamos a ver. Unha cosa importante que se está investigando tamén é a diferencia do efecto entre homes e mulleres. Vale, hasta ahora falábamos do cannabis en general, pero cuidado, porque hai, sobre todo, dependendo do ciclo menstrual da muller, pois sabemos que hai diferencias nos efectos, dependendo xa entre homes e mulleres, pero incluso nas mulleres depende moito incluso no estado de menstruación que se encontra a muller, vale? Bueno, isto é máis ou menos o mesmo que vos decía, vale? Bien, temos receptores, lo teño aquí mellor, temos receptores CB1. Os receptores CB1 son as neuronas que funcionan con anandamida 2-glicerol e que lle afecta o THC, vale? Acordados. Se vos fijades, temos receptores CB1 prácticamente en todo o cerebro. Temos no cerebelo, onde está a coordinación e equilibrio, pero fijados que está principalmente por todo o sistema límbico, vale? E é curioso, porque onde non temos receptores CB1 é no bulbo raquídeo. Se vos acordades do premio Nobel que temos en Galicia, que é Laureano Ubiña, escoitaxe alguna vez? Laureano Ubiña di que cantos morreron por fumar cannabis, hachís, non? 0 personas. E ten razón. Por qué? Porque, curiosamente, donde está o tálamo, que é onde se encarga de latir, que faga que o corazón lata e que o pulmón respire, xustamente aí non temos receptores CB1. Pero si temos receptores, por exemplo, do etanol, de heroína, etc. Pero non temos receptores CB1. Por eso ti podes ter un brote psicótico, podes ter unha intoxicación canábica, pero xustamente non morre nadie, xustamente por ese motivo, porque non temos receptores CB1 en esa zona, vale? Bueno, o que sí sabemos é que o THC actúa principalmente nos receptores CB1 e o cannabidiol e o cannabinol vai afectar a nivel de sistema nervioso periférico, no que vos decía, as neuronas que temos, digamos, de cuello para baixo, para que nos entendamos, vale? Aí está máis ou menos o mismo. Importante, para resumir un pouquiño, temos endocannabinoides, vale? É dicir, son cannabinoides que teño eu, que produzco eu, anandamida e 2-glicerol. Temos os fitocannabinoides extraídos de plantas, vale? E ollo, porque non deixa de ser menos importante, nos próximos 5 anos, vos lo garantizo que vamos a falar moito desto, están os cannabinoides sintéticos, vale? Que logo falaremos 2 minutos sobre ela. Bien, por que é importante retrasar a edade de inicio no consumo de drogas, vale? Por que é importantísimo prevenir o consumo nos adolescentes? Bien, aquí o vedes. Este sería o sistema nervioso central, como se vai desarrollando, vale? Canto máis rojo, quere decir que máis plástico o cerebro, aquí o vedes con 5 anos,
vedes con 8, 9, 10, vedes que hai zonas que todavía está verde, moi fácil aprender, para que me entendedes, como se abriremos o queixo, perdón, o cerebro e sería un queixo gruller, cheo de buratiños. E fijadvos, aquí estaría máis ou menos a adolescencia, vedes que hai zonas que están azules, por exemplo, aquí estaría o sistema límbico, poden curiosamente ter instinto sexual, vale? Teñan menstruación, poden ter relacións sexuales, pero fijadvos que non teñen autocontrol, non teñen control de impulsos, vale? Porque vedes que a parte prefrontal está sin desarrollar todavía, vedes que está verde. Cando deixa de desarrollarse? Aos 20 anos. E eu sempre lle digo aos adolescentes, lle digo a xente, mira, a miña recomendación é que non fumes porros nunca. A miña recomendación é que non porros porros. Ahora ben, se pretendes fumar porros, espera aos 20 anos. A miña recomendación é que non consumas alcohol nunca. Non te vai aportar nada. Ahora ben, se queres consumir alcohol, espera. A miña recomendación é que non consumas coca nunca. Ahora ben, se queres consumir coca, espera. E non é unha cuestión moral, ética, non, é unha cuestión basada na neurociencia. Igual que non podemos poñer aos nenos con 5 anos a ler, porque é absurdo, pois non podemos poñer a un adolescente a consumir drogas, porque é unha barbaridade. O vedes moi claro aquí, vale? É dicir, se vos fijades, aquí sería o cerebro, isto sería a parte occipital, a parte prefrontal, vedes como non nacemos, vedes que está prácticamente todo o cerebro blanco, sin desarrollar, como vos decía, vedes os 2 anos, como empeza a desarrollar o sistema límbico, vedes que xa con 2 anos empezamos a balbucear, empezamos xa andamos, vedes os 6 anos, como incluso a parte prefrontal xa está un pouco máis desarrollada, vale? Vedes con 13, como está o sistema límbico, xa vedes que está moi fuerte, vale? Incluso vedes que aquí estaríamos co desarrollo sexual, incluso, vedes que a parte prefrontal tamén é máis grande todavía, pero se vos fijades, vedes que a parte prefrontal, que é onde está control de impulsos, autocontrol, toma de decisións, se fai en esta zona, fijaros que non está conectada todavía co sistema límbico, vale? Que quere decir? Se vos fijades, vedes que hasta os 22, vedes este tracto de neuronas que vedes aquí, ojo, isto se conoce en 2014, o sea, antes de onte. Pois se vedes, a diferencia está en que hasta os 22 non aparece este tracto de neuronas que o que vai a facer é que o parte prefrontal poida controlar o sistema límbico, vale? Por eso un adolescente é un adolescente, non é un adulto pequeno. Que pasa no consumo de cannabis na adolescencia? Hai varias teorías. Ahora cada vez vamos tendo máis datos, eu vos garantizo que nos próximos 5 anos, máis ou menos, vamos ter bastante claro que as técnicas de neuroimaxe. Vos sabedes que na adolescencia se produce a poda neuronal. Non sei se os sabedes, se non me lo explico. A poda neuronal é, temos un montón de neuronas, vale? A maior parte delas non se utilizamos, e na adolescencia o que fai o cerebro é, se queda con aquelas estruturas e redes neuronales que foron utilizadas, e que van a ser utilizadas. As que non foron utilizadas e están ocupando espacio, o que fai literalmente é borradas, morren, vale? O que se chama proceso de poda neuronal. Que credes que fai o THC? Recordade que o THC vai a facer que aparezca moita anandamida, vai a facer que aparezca moito dosalanglicerol, vai a cambiar estruturas neuronales, e que credes que fai? Por as teorías, o vedes aquí, vale? Isto sería o grupo consumidor de chavales de 14 anos que consumiron cannabis, este é o grupo control que non consumiron, pois o que se pensa é que impide a poda neuronal. É dicir, o que vai a facer é un montón de neuronas que non se utilizan, que ocupan espacio, vale? E que realmente son estruturas que están impedindo que realmente haya un crecimiento, entre comillas, máis armonioso do cerebro, vale? Un pouco a teoría que está barallando neste momento, vale? Digo teles. Bueno, efectos que ten, alteración dos sentidos, por suposto, do tempo, cambio de estado de ánimo, é unha droga, non nos olvidemos, ten propiedades psicoactivas, se non la gente non la consumiría, non nos engañemos, limitación do movimento corporal, dificultad para pensar sobre problemas, deteriora a memoria, pode producir alucinacións, delirio e en moitos casos psicosis, como ahora veremos. Funcións motoras da conducción, vale? Isto clarísimo cada vez máis, se o tempo logo veremos, produce desinhibición, vale? Porque vai afectar na parte prefrontal, como os decía, no sistema límbico, e cousas que ti non contabas facer, porque realmente hai un certo autocontrol, baixos efectos, e normalmente, se non quero contar do alcohol, pois as persoas realizamos, como veíamos ao principio, prácticas de riesgo con toda a seguridade, non? Toxicidade a nivel pulmonar, non vos olvidades que maioritariamente vai por vía fumada. Os terpenos é un aceite que genera moi parecido ao alquitrán e que cada vez temos máis evidencia de que pode estar incluso desarrollando ou contribuindo ao desarrollo do cáncer pulmonar. O síndrome de hiperemesis cannabinoide, que se produce sobre todo en consumidores de a largo plazo, unhas sudoracións, uns retortijóns impresionantes que só se cura con duchas quentes, etc. etc. Moitas veces se confunde con problemas gástricos, que o sepades, conductas de riesgo, etc. Bueno,
En cuanto ao rendimento escolar, non hai lugar a dudas, vale? É dicir, que vou un pouco máis rápido porque creo que está a punto de chegar. Temos para que me entendades, se estima que un fumador de cannabis, un xoven que consuma cannabis, baixa de término medio sobre 2 puntos as notas, vale? Dicir, e eu digo, pero eso non é verdade, porque conozco xente que está na universidade. Digo, sí, é verdade. E a pregunta é, que nota saca? Porque se saca 7, pois probablemente fora unha persona de 9. E pregunto, e que carreira, que nota sacou no selectivo? Porque se te sacou un 7 no selectivo, pois probablemente fora unha persona de 9. Para que me entendades un pouco de término medio. Hai unha, o sea, todos os estudios, e ademais con experimentos con ratas, con laberintos, etc, introducir THC no cerebro, quere decir que as personas memorizamos menos e aprendemos, nos costa máis aprender, vale? Bueno, isto un poquinho máis rápido, problema respiratorio, ritmo circadiano acelerado, como os decía, incluso ca posibilidade de un infarto, desarrollo de problemas, sobre todo se fuman, é unha locura. En Uruguai xa empezan a salir datos, como sabedes, se regularizou, as mulleres xóvenes empezaron a consumir en maior medida. Bueno, pois os datos que temos, está publicado en Adición, se o queredes ler, pois veredes como os propios neonatólogos de Montevideo pois xa encontraron que hai un aumento de mulleres embarazadas que consumiron do cannabis durante o propio embarazo, o cal eso repercute, como sabedes, no desarrollo do feto. Alucinacións, paranoias e tal. Bueno, un poquinho máis rápido porque me interesa. Este é toda un pouco de referencia bibliográfica, como afecta a nivel cardiovascular, o patología pulmonar asociada ao consumo de marihuana. Bueno, estos son, repito, algúns artículos que veñen mostrando o que vos decía. Bien, me interesa chegar aquí. Importante. Cada vez hai máis evidencia de que o consumo de cannabis está detrás do desarrollo de moitas esquizofrenias e, sobre todo, brotes psicóticos en moitos xóvenes. Cada vez temos menos duda desto. Hai algúns que encontran, bueno, fan estudios, pero os metaanálisis veñen indicando que non hai lugar a dudas sobre isto. Que nos di a ciencia? Hacia onde va? E diredes vos, joder, pero si eu conozco tíos, cojones, fumaron porros, levan, teñen 60 e aí están e siguen, non sei cuánto. E digo, é verdad, pero tamén dos que estamos aquí, estou convencido de que algún conocemos, ou algunha conocemos, que depresiones bipolares e esquizofrenias han quedado por el camino. E non fumaron máis que os outros. O sí, fuma igual. Porrito non sei que, porrito non sei cuánto, non é a cuestión de cantidad, a veces sí, pero normalmente vemos que hai moitos que levan un montón de anos consumindo e non desarrollan esquizofrenia. Bien, hacia onde vamos? Vale, bueno, o que sabemos, curiosamente, vos lo explico mellor en este é o gen CONT, vale? O gen CONT, para que me entendades, vos lo explico moi rapidito. É dicir, temos dúas neuronas, esta neurona para conexionarse con esta libera un neurotransmisores, esos neurotransmisores estimulan a siguiente neurona e así progresivamente. Se vos digo Francia capital, que hai en París? E que máis? E hai 5 segundos vos non estabas pensando en París, vale? Se tuvesedes Alzheimer, que vos diría? Aí fallan as conexiones neuronales, pero vedes que vos podedes activalas. Bueno, curiosamente, unha vez que esta neurona activa esta neurona, ten que ser recollida, é dicir, o que se chama proceso de recaptación. Vale? Volve a ser recollida pola primeira neurona. Que sucede? Que hai uns neurotransmisores que son moi vagos, non queren volver. E se quedan neurotransmisores en ese espacio sináptico, que va pasando? Bueno, moitas das teorías das enfermedades mentales se basan en eso. Hai un desaxusto bioquímico que ten que ver con... Bueno, o gen CONT que se encarga. Pois o gen CONT é como a empresa de limpieza. Viene a limpiar ese espacio sináptico para que quede limpio ese espacio para o seguinte impulso nervioso, vale? E vos seades ointes que estades escoitando esta conferencia e non marcianos, que ao terminar a ponencia me vades a meter un platillo volante e levarme para Marte, vale? Pois eso fai que o meu sistema nervioso limpie ese espacio sináptico e teña un axuste da realidade adecuada. Pois dependendo, fijadeos, dependendo do tipo de gen CONT que teña, que non depende de min, que da miña genética, pois fijadeos, se eu non consumí ningún tipo de cannabis na adolescencia en amarillo ou consumín cannabis na adolescencia, fijaos en verde, se eu teño a variable MEDMET, para que me entendades, a empresa de limpieza en MEDMET, eu desarrollarei esquizofrenia, pero non vai a ser por consumo de cannabis, será por outros motivos, estrés, lo que queráis. Se eu teño a variable VALMET, que pasa? Fijaos que pasamos de un 2 a un 6, se triplica.
a probabilidad de desarrollar esquizofrenia con este tipo de gen se triplica. Por lo menos os datos, esto estamos falando de datos do grupo de Caspi, de Marta Di Forti, de 30.000 esquizofrénicos en todo o mundo, estamos falando de 200 personas. Si teño a variable val-val, fijadevos, es que non me libra nadie. A probabilidade é 7 veces superior, vale? E o mesmo nos pasa co gen AKT1, vale? Si teño gen AKT1 e teño a variable tinina-tinina, da igual que consuma cannabis, fin de semana, uso diario. Eu desarrollo esquizofrenia, pero non vai ser por consumo de cannabis. Se teño a variable citosina-tinina, igual, pero como teña citosina-citosina, vale? Entón vemos como hai un apartado genético, como os decía ao principio, moi importante en todo isto, vale? Vale, estos son prevalencia de problemas relacionados, vemos que os que consumen 3 porros, pois, máis problemas, fijaros, pasamos do 0,7 a un 20% de problemas familiares, un pouco vos decía, relacionado co principio. Algo está pasando, non? Algo está desvendo na clínica e o cuidado, incluso creo que nos está, creo, de verdade, que non se recolle todo o que hai, porque eu cando falo, temos que cortar, cando falamos cos psiquiatras privados, pois evidentemente a mí me falan de que hai muitísima máis personas en tratamento. Pero fijaros, demandan tratamiento en unidades de drogas no ano 2015 16.478 personas por consumo de cannabis. E 15.000 son novos, vale? Estos 16.000, esta diferencia porque estos xa son, teñen recaídas, pero fijaos que hai 15.000 personas ao ano que demandan tratamiento por consumo de cannabis, vale? Estos son episodios e tal. Bien, aquí vedes un pouco merchandising, o que vos decía dos cannabinoides sintéticos, moito cuidado con isto, vale? O que fan é, normalmente se elaboran en China e na India, veñen metidos en contenedores enormes no medio de pinturas disolventes, son THC multiplicado por 20, por 30, non sabemos canto, se embadurnan aquí en herbas, vale? O venden como incienso, o podedes comprar sin problema por internet, o vende por incienso, vende normalmente perfume para coches, o que queirades, te pone no alto para consumo humano. Ahora bien, se usted lo consume, vale, pois isto que sepades, concretamente aquí os vedes, vale, no ano 2014, pois vedes que a maior parte das novas sustancias psicoactivas que se incautan son principalmente derivados cannabinoides, de cannabinoides sintéticos, vale. Bien, e termino porque xa estamos fora. E que é isto del cannabis medicinal? Del mal llamado cannabis medicinal. Bueno, o que sí sabemos é que, vos decía, actúa sobre o sistema nervioso central e periférico, vale? Por lo tanto, como todas as drogas, poden facerse un uso terapéutico destos cannabinoides. O maior informe que hai no mundo, vale? Este foi desarrollado pola Escola, o sea, Cátedra de Medicina na Academia de Medicina de Estados Unidos, e o que encontra o seguinte: está comprobado que se pode usar os cannabinoides, repito, vale? Está comprobado que se poden utilizar para dolor crónico, vale? Personas que teñen dolor crónico, se lle damos determinados cannabinoides, pois digamos teñen menos sensación, non cura o dolor crónico, pero palía o dolor crónico. O mesmo pasa como antiemético, para compensar os efectos secundarios da quimioterapia. Se lle damos determinados cannabinoides, as persoas que teñen ganas de vomitar ou náuseas, reducen esas ganas de vomitar ou náuseas. Está recomendado para esclerosis múltiple. Non cura a esclerosis múltiple, pero o que sí conseguimos é que teña menos espasmos musculares e, sobre todo, de menor intensidade, vale? Determinados cannabinoides, logo veremos. Hai evidencia moderada para trastornos de personas, trastornos do sono provocado por apnea del sueño, fibromialgia, dolor crónico e esclerosis múltiple, como veíamos antes. O que sí queda claro, o propio informe di que a única vía que non ten efectos positivos é a vía fumada, vale? Por qué? Porque, como vi aí, pode generar tos crónica e produción de flemas e, como vedes, incluso aquí, o Colexio de Neumólogos de Uruguai o deixa ben claro cos efectos que produce o consumo. Por lo tanto, vemos que é certo que os cannabinoides usados terapéuticamente teñen beneficios e iso como se plasma na medicina diaria, non? Bueno, pois o que temos é os Sativex. Os Sativex é, como vedes aquí, 2,7 miligramos de tetraidrocannabinol, 2,5 de cannabidiol e, evidentemente, outras cousas que non nos vai a decir a industria, pero que está recollido nos Sativex. Os Sativex é un spray, vale, que está comercializado en España, porque a evidencia realmente, a Axencia Española do Medicamento di que sí, que é efectivo, e o utilizan os neurólogos para persoas, nunca é como medicamento de primeira línea, pero sí, de segunda e terceira, pois é un spray que te bote debaixo da lengua e as persoas que teñen esclerosis múltiple
non lle cura, como vos decía antes, pero é verdad que teñen menos espasmos musculares e de menor intensidade, vale? E está, repito, se pode conseguir en farmacias e o pode recetar o personal sanitario en España. O que non está recollido en España, pero sí, por exemplo, en Inglaterra e en outros países, é o Cesamet, que é nabilona, que por vedes aquí se usa principalmente como antiemético para paliar os síntomas de náuseas e vómitos. Porque todo personas está unha cápsula, que personas que teñen náuseas, teñen a sangre moi ácida, con moito ácido pola quimioterapia e radioterapia, pois se consumen eso e reduce as náuseas e os vómitos, pero non cura ni muitísimo menos o cáncer. Tampouco está comercializado en España, pero se pode conseguir, bueno, o piden ao Ministerio de Sanidade e se algún médico considera importante, pois se trae, pero non está comercializado en España nas farmacias. É o que é un aceite, que é un marinol, vale? Que son 5 miligramos que vedes aquí, e onde se utiliza para estimulación do apetito, sobre todo de personas que teñen sida e tamén tamén hai algún caso en personas que teñen artritis reumatoide, vale? Se usa un aceite que se toma e se está recomendado. E agora se acaba de comercializar, que está comercializado en España, vale? O Epidiolex. Este leva 2 anos, acaba de editarse, de comercializarse en España, está a disposición do personal sanitario español, que é o Epidiolex, vale? Que como vedes aquí, pues ten unha cantidad moi alta de cannabidiol, principalmente, con outros extractos e outras sustancias. E está recomendado para 2 tipos moi concretos de epilepsia infantil, vale? Non me acordo dos nombres, pero son además son das máis violentas, desta epilepsia infantil superviolentas, e que genera moitísimo, incluso poden provocar a morte. Pois o Epidiolex está recomendado para este tipo de sujetos. Hai algúns países, por exemplo, Holanda, Uruguai, que tamén teñen a disposición cannabis, vale? Cannabis con... Que sucede? Bueno, vedes o cogollo, este vale sobre 32 euros, este gotito ten 5 gramos, e o que este, concretamente, o hidrocan, este tiña, vale? Un 5% de THC. Pero claro, cando a mí me das na farmacia un cannabis que ten o 5% de THC e eu estou acostumbrado a tomar un 20%, que me pasa? Pois non lo tomo, vale? Lo consumo, pero que van ao mercado ilegal. Por eso que están conseguindo é aumentar justamente o número de personas, o que están conseguindo que, en contrato que nos prometen que vai reducir o mercado ilegal, pois estamos comprobando en Uruguai, en Holanda, por exemplo, que é todo o contrario, que o que aumenta é o tráfico ilegal. E o que vos decía queda clarísimo, vale? A propia Academia de Ciencias de Estados Unidos dice que fumar marihuana, vale? Porque ten en conta que isto é matar moscas a cañonazos, aí vai entre o THC a todo o cerebro, o que genera un altísimo riesgo de desarrollo de esquizofrenia e psicosis, vale? Por lo tanto, vos volvo a repetir, cuidado con eso del cannabis terapéutico. O Ministerio de Sanidade, a través da Axencia Española do Medicamento, aquí nos di a evidencia que temos de determinados cannabinoides e o que está recomendado, porque os beneficios son superiores aos efectos secundarios, pois é o que vos decía, o Sativex, que vedes aquí, e o Epidiolex, que son as 2 cosas que ten acceso ao personal sanitario. Isto sobre el negocio que hai aí, que non vamos a entrar, e vamos a deixalo por aquí, porque senón non tengo que hacer problema. Si queréis hacer unha pregunta. Hola, buenas. Primero, gracias por tu exposición, es muy interesante y sobre todo por el trabajo de cultivar terapia y investigación. Yo quería preguntarte en cuanto a trabajo con adolescentes que han sufrido algún trauma complejo en la infancia, o por maltrato infantil o por abuso sexual, bueno, por múltiples motivos, y que muchos no todos, pero algunos de ellos sí dicen y expresan que usan el cannabis como regulador emocional para pues todo ese pensamiento continuo que no consiguen sacar ni por la noche con pesadillas sobre lo sufrido, pues poder ese momento de liberarse y de no tener ese pensamiento. Quería saber si hay algún tipo de investigación, de artículo, de estudio que pueda pues enseñarnos un poco más sobre este tema. Así ahora la cabeza seguro que hay, segurísimo, pero no, además sobre trauma hay un montón de publicaciones cada vez más. Lo que sí tiene cierta lógica, como bien sabes, todo el sistema límbico, todas estas malas experiencias quedan grabadas a fuego, es decir, el aprendizaje se produce ahí, queda grabado a fuego.
como veías antes, controlar, sobre todo en la adolescencia, no hay un autocontrol, es decir, la parte prefrontal, que es el que podría dominar el sistema límbico, ese tracto, como veíamos ahí, está sin desarrollar todavía. Recuerda que eso se acaba desarrollando hasta los 22 años. Por eso, cada vez el que predomina en el cerebro de un adolescente, ¿qué es? Siempre el sistema límbico, siempre el hedonismo, siempre el miedo. Es muy difícil que tenga autocontrol sobre eso. Lo que hay es que trabajarlo. En el momento que tú le metes una droga que lo que hace es, ten en cuenta que el tetracannabinol lo que hace es altera todo el sistema nervioso, y entonces lo que va a alterar es como el alcohol, ¿no? Es decir, lo que hace es anestesia un poco el cerebro, y la sensación de miedo, digamos, de que se active permanentemente, pues lo consiguen las drogas. De hecho, ¿ves? Pero no solamente pasa con el cannabis, pasa con otras muchas drogas, ¿no? Los antidepresivos, los ansiolíticos y evidentemente el alcohol. Y seguro que hay estudios sobre eso, segurísimo, pero sí queda claro que todas aquellas personas que sufren un trauma en la infancia, y ese tipo de abusos sexuales, violencia, etcétera, etcétera, el riesgo de consumir drogas es altísimo justamente por eso, porque lo que intenta, hay que calmar ese miedo que está continuamente activándose. Pero, repito, no solamente cannabis, sino en otro mucho otro. Ahora, lo normal es que lo que ves en el centro, ¿no? Verás que consumen tabaco, consumen alcohol y por supuesto acaban consumiendo cannabis, y lo que te rondará en Morena si tienen acceso, ¿no? Seguro que consumirán más cosas. ¿Una pregunta más? Bueno, convencimos co cannabis recreativo, cannabis terapéutico. Creo que, non sei, incluso cando vexo que escribí, ¿no? A veces digo, pero como poden escribir eu estas cousas, ¿no? Pero a veces, al final, vas como por mimetismo, reproducindo o que escriben outros, e cando te paras a analizar realmente o que significa eso, pues creo que nos fixemos entre todos un flaco favor, ¿no? Porque realmente o imaginario que sacan quen lee eso, pues parece como que fumar porros es terapéutico e nada máis lexos da realidade, ¿no? Solo unha pequena pregunta, unha curiosidade, porque fai creo que 3 ou 4 anos hubo aquí un encontro sobre laico, precisamente sobre, bueno, diferentes tipos de drogas e tal. Para mí foi un descubrimento porque se falaba dunha evidencia que donde veñan, pues, bueno, todos os psiquiatras, as grandes psiquiatras dos grandes hospitales españois a nivel internacional, Australia, e se falaba de unha evidencia demostrada cunha base fisiolóxica moi grande. Recordo unha fisióloga que viña de Cataluña, e donde se falaba de unha evidencia de que o efecto de mellor pronóstico na esquizofrenia do cannabis. É unha evidencia moi clara. De feito, bueno, a únicos nombres que me atopo, ahora estaba buscando os artigos e todo iso, o doutor Casas en Barcelona e tal, pero unha evidencia moi clara. Na parte final do Congreso, que este foi o tema de peche do Congreso, se falaban que o que teñen a evidencia e o que non sabían é como encaixala en poder saber se é directamente o cannabis ou se pudieran ser outro tipo de cuestións. Entonces, como non fixeches mención, te quería preguntar un poquinho sobre esta liña. No Congreso que comentaba antes Fran, justamente, a ver, hai varios grupos, ao final a ciencia está en grupos de investigación, o sea, non te penses que pode haber ao mellor 25 grupos de investigación no mundo que traten estes temas. Son temas moi complexos, sobre todo genéticos, e pode haber 25 grupos. Un dos grupos máis potentes de investigación desto están en Inglaterra, concretamente no London College, non sei qual, o King College. É o grupo de Marta Di Forte, de Robin Murray, se buscas aí verás que encontras un montón. E esos o que fan é coordinar investigacións de todo o mundo, vale? Decir, o que che decía, cando encontran este gen, é que son 20.000 ou 30.000 esquizofrénicos que fan esa prueba genética, e entón van descubrindo todas estas cosas. A ciencia avanza así. O que sí nos decía Diego Cuatrone, que é do seu grupo de investigación, que Murray non pudo vir, pois o que nos decía era, curiosamente, o seguinte, mira, collen o barrio de Londres, a zona sur de Londres, e ali se encontran con que hai moitísimos inmigrantes, non? É dicir, ten en conta que un dos factores para desarrollar esquizofrenia, vale, é justamente o estrés, vale? O estrés é algo
pero unha persona posta a estrés, empezas a demandas, tengo poucos recursos, e vemos aí, hai moita activación, algo falla, e desarrollamos esquizofrenia. Evidentemente, non da esquizofrenia se explica polo consumo de drogas, porque entonces estaría fácil a cosa, non? Moito máis complexo. Entonces, él nos decía, temos un grupo moi concreto, e é que o porcentaxe de personas que desarrollan esquizofrenia de toda a vida, vale, non de ahora, sin que van registrados, e no sur de Londres porque hai moitísima inmigración, vale, moito inmigrante, paquistaní, pouco apoio social, viven hacinados, é dicir, hai unha problemática social importante. Entonces, en esa zona, concretamente de Londres, veían que sempre había un maior porcentaxe de esquizofrénicos e que, curiosamente, no resto de Londres, pues, era menor. E aparece un fenómeno, concretamente no ano 96-98, que é o que lle chaman eles os Zung, unha especie de cannabis que ven principalmente de Pakistán, que lle chaman eles os Zung. Ten un nombre moi particular. Vos decía que unha das maneiras de que a planta produzca máis droga é o que se chama cultivo sin semilla. Bueno, non cheguei a explicarnos. O que fan é sacar os machos das plantacións, ao sacar os machos das plantacións, a femia non é fecundada e entonces vai medrando, porque non é fecundada, e cada vez vai tendo, o cogollo vai sendo máis grande e vai generando máis cantidad de THC porque está pendiente de que veña o insecto para polinizala, non? Pero non ven. Entonces o que fai ese cogollo é que ten máis cantidad de droga. A partir desa fecha, no ano 96, aparece, non se sabe por qué, porque hai un mercado ilegal, e en esa zona de, como ven, de Pakistán, e aí é moito pakistaní, aparece concretamente moitísimos máis casos de esquizofrenia. Pero a línea base do resto de Londres se mantiña, igual, e de repente en esa zona se dispara. Non entenden por qué, nadie entendía por qué. Hasta que descubren que a maior parte destes novos casos que había de consumo de esquizofrenia era porque estaban consumindo este cannabis de alta potencia. Vale? Entonces, un pouco volvendo ao que te explicaba antes, é dicir, vemos como a cantidad a potencia do consumo, a potencia de THC é un dos factores que está determinando que haya máis casos de esquizofrenia. Por que máis casos? Porque decía eu, cando ten todos os psiquiatras, é dicir, o normal é que cada vez os niveles de esquizofrenia na población foran reducíndose. Por qué? Porque cada vez hai menos, deberíamos ter menos niveles de estrés, non? Por lo menos ambiental. Pero vemos que o cerebro do ser humano, como é, entonces, tampouco conseguimos baixalo, non? E tampouco conseguimos baixalo, tamén hai unhas explicacións que din, pois que ten moito que ver co consumo de drogas, sobre todo na adolescencia. Entonces, é un tema, porque non son experto en eso, non se pode decir, pero sí parece que hai unha relación entre a potencia do THC e o desarrollo de esquizofrenia, sobre todo en parte da población. Eu recomendo que busques traballos de Murray, de Marta Di Forti, de Quattrone, porque van en esa línea casi todos. Nada, pues moitas gracias e hasta a próxima.